Bueno, nas últimas 7 semanas pasaron por este plató do Contrastes máis dun cento de candidatos e candidatas dos case 30 concellos de Canal Rías Baixas. Aínda temos que escoitar os da cidade de Pontevedra. Xa están aquí connosco os candidatos do BNG, do Partido Popular, do Partido Socialista, de Ciudadanos, de Pontevedra Alternativa e de Espazo Común Pontevedra. De contado, o derradeiro debate electoral en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos, moi boa noite. Logo de 7 semanas con debates electorais aquí en Canal Rías Baixas, chegamos hoxe ao derradeiro que dedicamos á cidade de Pontevedra. Nas redes sociais tamén vostedes dende a casa poden participar empregando o cancelo Contrastes Pontevedra. Agora, coa nosa compañeira Alba García, repasamos a situación política da Boa Vila. O Concello de Pontevedra ten algo máis de 118 quilómetros cadrados. O municipio perdeu algo de poboación nos últimos anos. Nestes momentos, na Boa Vila viven 82.828 persoas. Pontevedra é a sexta cidade de Galicia por número de habitantes. No 2019 o BNG mantívose como primeira forza. Os nacionalistas fixéronse con 11 concelleiros, un menos que 4 anos antes. 16.500 persoas confiaron de novo na papeleta do Bloque. O PP recuperouse pasando de 7 a 9 representantes. Os populares contaron coa confianza de 12.440 electores. O PSOE tamén mellorou os seus resultados, logrando sentar no pleno catro concelleiros. 5.797 pontevedreses apostaron polos socialistas. A última formación en conseguir representación foi Ciudadanos, que con 2.142 votos logrou un representante. A participación medrou 2 puntos, chegando ao 62%. O bastón de mando foi de novo para Miguel Anxo Fernández Lores. O nacionalista é alcalde dende o ano 1999. Neste mandato estivo á fronte dun bipartito xunto cos socialistas, liderados por Tino Fernández. Neste 2023 Lores vai a polo seu sétimo mandato. Iván Puentes é o novo candidato do PSdeG. Forma parte do actual goberno local. No PP volven confiar en Rafa Domínguez, xa foi o seu candidato hai 4 anos. Tras a crise interna que os levou a quedar sen o seu representante no pleno, Ciudadanos sitúa a David Díaz como seu alcaldable. Ademais, hai outras cinco formacións que concorren a estas eleccións municipais. Pontevedra Alternativa, que xa se presentara no 2011, regresa con Carlos Fontán como candidato. María Rey, ex líder de Ciudadanos e agora a número 1 de Espazo Común Pontevedra. Tamén presenta lista Podemos, encabezada por Luisa Lores. José Manuel Torres é o candidato de Vox, mentres que Pacma elixiu Alberto de Salazar como seu alcaldable. Esta noite Canal Rías Baixas vailles ofrecer de seguro o debate máis completo centrado na cidade de Pontevedra, ademais dos catro grupos que nestes momentos ou que no 2019 acadaron representación. Quixemos convidar tamén a outras dúas formacións que arestora non teñen representación desas cinco que concorren a estas eleccións municipais. Lóxicamente, gustaríanos ter aquí a todas as formacións que se presentan a estas eleccións, pero por cuestións técnicas, lóxicamente, non é posible, así que seguindo criterios xornalísticos e atendendo a noso criterio, decidimos convidar a este debate da cidade de Pontevedra a Pontevedra Alternativa e Espazo Común Pontevedra. Dito isto, arrancamos coas primeiras intervencións dos candidatos aquí presentes. Comezamos polo candidato do Bloque Nacionalista Galego, Miguel Anxo Fernández Lores. Moi boa noite, ten vostede 60 segundos aquela cámara. Boa noite a todas e a todos. Bueno, o BNG preséntase a estas eleccións co traballo feito. Pontevedra adiantouse nestes últimos 24 anos a construir unha cidade pensada para as personas, unha cidade dinámica, activa, da que todos nos sentimos orgullosos, non? Pero o feito está, e nós non imos a vivir de rentas. Vamos a iniciar unha nova etapa o 28 de maio, unha nova etapa con novos retos, con novos proxectos, con novos soños para Pontevedra, non? Podería falar de moitas propostas, moitos retos, pero quero resaltar uns cuantos: abrir Santa Clara aos veciños de Pontevedra, construir ese gran museo de Pontevedra, que sea o Museo Nacional da Arte de Galicia, facer O Gran Parque Verde da Parda, que será unha das actuacións primeiras que fagamos. Grazas, señor Lores. Neste primeiro treito do programa son tan só 60 segundos. De contado seguimos escoitando o candidato nacionalista. Agora imos co candidato do Partido Popular, Rafael Domínguez. Moi boa noite. Ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Bueno, yo creo que la democracia es pasar el relevo, es coger lo bueno que hicieron los anteriores, y el señor Lores hizo cosas buenas en el año 99, el modelo de ciudad que todos abrazamos, y mejorar aquello que es malo. Y yo creo que el Lores 99 no tiene nada que ver con el Lores de Reina Victoria, y no tiene nada que ver con el Lores de las luces de Navidad, y no tiene nada que ver con el Lores que hace que en estos momentos tengamos retrasos en las licencias de hasta 2 o 3 años. Por lo tanto, yo quiero otra Pontevedra. Creo que hay que mantener lo bueno y mejorar lo malo, pero quiero una Pontevedra abierta a la ría, quiero una Pontevedra del deporte, una Pontevedra de la oportunidad del empleo, una Pontevedra en la que todos puedan trabajar, una Pontevedra verde y una Pontevedra donde la gente pueda venir y tenga sitio para aparcar. Creo que Pontevedra es un sitio donde se puede hacer cosas maravillosas y creo que lo bueno es coger lo bueno y mejorar lo malo. Grazas, señor Domínguez. Minuto inicial para o candidato do Partido Socialista, Iván Puentes. Moi boa noite, ten vostede 60 segundos aquela cámara. Ben, pois estamos ante as eleccións máis decisivas, máis incertas e máis abertas que tivo Pontevedra na última década e media. Tanto as enquisas como que calquera de nós pode pensar e pode falar cos seus veciños e veciñas na rúa, demostran que hai todavía unha gran cantidade de xente, a 5 días de que se celebren as eleccións, de xente indecisa, de xente que non sabe o que vai votar o próximo 28 de maio. Por tanto, este debate ten que servir para que vostedes pensen si queren unha Pontevedra que siga pensando simplemente en cal vai ser a seguinte rúa que se vai peatonalizar ou queren unha Pontevedra que ademais fale de vivenda, de emprego, de benestar social, de turismo, en definitiva, de ampliar ese modelo do que todos, menos Rafa Domínguez, nos sentimos orgullosos e orgullosas. E neste debate eu espero pelexar pouco, propoñer moito e que ao final sirva esta discusión para que tomen unha decisión e o próximo 28 de maio podan chegar ás urnas coas ideas máis claras do que parece que están a día de hoxe. Grazas, señor Puentes. Minuto inicial para o candidato de Ciudadanos, David Díaz. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Moi boa noite. Bueno, gracias pola aclaración do tipo de debate que fixemos, o que estamos a facer. Boto en falta precisamente que estén aquí as outras formacións políticas como é Vox, Pacma e máis Podemos, que creo que, bueno, respetando loxamente o criterio xornalístico, pois loxamente a min, a nosa formación extrañalle un pouco esa decisión. Dito isto, nos o que presentámonos en Pontevedra, eu son David Díaz, presento a alcaldía de Pontevedra por Ciudadanos, porque penso que é o momento de que os cidadáns precisamente tomen as rendas da política e que non deixen por máis tempo en mans dos de sempre, dos que viven dela a conta nosa, e por eso conformamos un equipo que non ven da política, que ven da cidadanía. Eu son, por exemplo, técnico de seguros financeiro, experto en xestión de riscos, e desde esa perspectiva da cidadanía queremos recuperar Pontevedra pos cidadáns, elevar a Pontevedra a un nivel máis humano, primar a xestión por encima Grazas, da política. Señor Gracias. Díaz, xa completou eses 60 segundos iniciais. A nós tamén nos gustaría ter ese debate a 9 tamén aquí en Canal Rías Baixas. Imos co candidato de Pontevedra Alternativa, Carlos Fontán. Ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Buenas noches. Pontevedra Alternativa es un partido joven, con ideas, con ganas, con ilusión. Surgió en la pandemia. Consideramos que desde el Concello de Pontevedra se desconectó de la sociedad y sí que es cierto que se han hecho muchos avances estos 24 años, pero últimamente hay una cosa y un pilar fundamental que construye una ciudad y son las personas. Desde Pontevedra Alternativa nos juntamos una plataforma vecinal, una serie de vecinos, y hemos decidido hacer políticas para gente, volver a recuperar la identidad de barrio, volver a recuperar la vida en la calle, volver a recuperar esa Pontevedra que llenaba las calles y plazas que Miguel Ángel Fernández Lores nos ha construido y volver a recuperar esa identidad y esa vida en la calle. Por eso desarrollamos este proyecto y nos presentamos a estas elecciones. Muchas gracias. Grazas, señor Fontán. Pois completamos esta rolda inicial coa candidata de Espazo Común Pontevedra, María Rey. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Moi boa noite. Pues yo no os voy a decir la verdad, porque la verdad ya la han dicho todos ellos. Esa verdad que después nunca llega a ser cierta. Yo os voy a decir lo que pienso, que es lo que hago siempre. Espazo Común tiene un programa para la igualdad. Y tiene un programa para hacer gestión. Igualdad para el rural, igualdad para los hosteleros, para los comerciantes, para los adolescentes, para los mayores, para los pequeños. Igualdad en Pontevedra que se consigue con gestión, una buena gestión dentro del Concello. Pois moitas grazas, así chegamos xa ao punto no que comezamos por fin a debater. Imos falar nesta primeira parte do programa de infraestructuras, urbanismo, dotación de servizos públicos e atención ao rural. Comezamos, neste caso, polo candidato á reelección, se lle parece, señor Lores, facendo un balance do feito en todos estes asuntos nestes últimos 4 anos. Pois eu resumiría o feito en que Pontevedra é a única cidade galega que cumple neste momento coas zonas de baixas emisións, que o facemos cun modelo propio que consiste en restringir o uso do vehículo privado na cidade agás para a xente que necesita utilizalo, os coches necesarios para que a cidade funcione, e a mí me gustaría tamén saber cal é a fórmula que van a utilizar os demais para cumplir esa responsabilidade das zonas de baixas emisións. Non? Pontevedra sí ten un problema de mobilidade, que son as infraestructuras. Eu quero decir que no ano 2004 xa reunimos en Pontevedra todas as administracións que teñen responsabilidade sobre as distintas infraestructuras da cidade, chegamos a un acordo que cada un facía o seu, o Goberno Central faría a circunvalación, o Goberno da Xunta faría a variante de Alba, e logo a Diputación e o Concello faríamos outras cousas. As únicas que se fixeron foi as que eran responsabilidade do Concello e da Diputación. A circunvalación seguimos esperando por ela, a variante de Alba decideu o Partido Popular, especialmente o Partido Popular de Pontevedra, que non se fixera, é unha obra absolutamente necesaria. Non? E respecto do urbanismo hai que falar do PXOM. Non? Nós fixemos un PXOM no ano 2013, 2010, 13, 14, pasámoslo á Xunta, un PXOM con toda a unanimidade de todas as forzas políticas, dos empresarios e dos sindicatos. Mandámolo para lá con 3 millóns de metros cuadrados para construir zonas industriais, mandámolo para lá con unha edificabilidade que recortaron inmediatamente e, polo tanto, como non era posible mellorar, metémolo no caixón, obviamente, porque tal e como está a lei do solo de Galicia, neste momento é prácticamente imposible facer un PXOM. Pontevedra tiene muchísimos problemas. Tiene problemas como que para pedir una licencia se tarda 2 o 3 años en que te la dé el Concello de Pontevedra y eso es debido a que no hay un plan xeral de ordenación municipal, un plan que es del año 89 y que ahora mismo no dice y no está diseñado para la ciudad que tenemos. No nos dice dónde van a estar los parques, no nos dicen dónde van a estar las instalaciones deportivas, no nos dice dónde van a estar las empresas, no nos dice nada de eso. Por lo tanto, tenemos que tener un plan xeral, entre otras cosas, para que las licencias vayan más rápido. Pero además, es que en los últimos años se han abandonado las parroquias, el rural está abandonado, los barrios se han levantado, se han manifestado como nunca se habían manifestado antes, Monteporreiro, Campolongo, tantos y tantos barrios como A Parda, que se han manifestado porque están viendo que no funciona. Además, estamos viendo que los planes del señor Lores para los próximos años es el cierre, es generar más reinas victorias en el centro de Pontevedra, contexto del Puente de la Barca, en el contexto de Eduardo Pondal, en la calle que lleva enfrente de la playa fluvial a Monte Porreiro y lo va a aislar muchísimo más. Por lo tanto, yo creo que el Lores del 99, el modelo de ciudad sí, pero no se puede vivir de eso y el Lores del Reina Victoria y de las luces de Navidad no puede ser. Por lo tanto, nosotros proponemos aparcamientos disuasorios, una mejora, y mañana lo van a ver en la prensa con muchísima mayor brevedad, una mejor distribución del autobús urbano y un autobús urbano gratuito para intentar mejorar la movilidad en Pontevedra, que venga la gente a Pontevedra, pero no tienen por qué venir los coches. Bueno, pois imos co Partido Socialista. A min gustaríame tamén que se posicionasen sobre esa, bueno, polémica que xira en torno a esta campaña electoral, que é o famoso peche, o suposto peche da Ponte da Barca. Por exemplo, candidatos no Concello de Poio dicían nas últimas horas que se trata dun bulo. Imos con Iván Puentes. Bueno, pois realmente na campaña electoral dos Estados Unidos de hai casi 6 anos, 8 anos, descubrimos o que era o trumpismo e nesta pois descubrimos o dominguismo, non? Que é basicamente o mismo, que é traer as fake news á política local. Dicir que se quere pechar a Ponte da Barca porque hai un pacto oculto entre o BNG e o Partido Socialista de Poio e de Pontevedra, pois é unha mentira absoluta, tan facilmente desmontable como que a Ponte da Barca e a estrada de Sanxenxo que entra ata o Paseo de Colón en Pontevedra son da Xunta de Galicia, por tanto. tanto, se algunha dúbida ten sobre pechar o Ponte da Barca ou non, o que ten que facer o PP de Poio de Pontevedra é pedirlle a Rueda que non pecha a Ponte da Barca. O Partido Socialista, desde logo, non quere pechar a Ponte da Barca, como xa dixo en moitas ocasións. Non? Despois, en materia de urbanismo, Pontevedra ten efectivamente un problema de axilización de licencias. Calquera persona que solicite unha licencia no Concello de Pontevedra sabe que os tempos son desesperantes para poder obtela. Ten un problema tamén de consolidación de poboación no rural, de delimitación dos núcleos rurais e de asentamento e de construcción de nova edificación no rural, e ten tamén un problema de chan industrial do que falaremos posteriormente no bloque de emprego. Todo isto resólvese ou alo menos palíase, entre outras cousas, aprobando ese plan xeral de ordenación municipal que está metido nun caixón e que debemos adaptar á Lei do Solo de Galicia e debemos aprobar. Se falamos tamén de modelo de cidade, falamos de urbanismo, temos que falar de mobilidade. Pontevedra ten que potenciar e incentivar moito máis a mobilidade ciclista, ten que incentivar moito máis o plan de transporte metropolitano de Galicia, que neste momento ten dúas liñas de transporte nada máis, que temos que axustar en horarios, en paradas, e facer marquesiñas e conectarnos sobre todo cos concellos da comarca. Non podemos ir a Poio, cruzando esa Ponte da Barca, coa tarxeta de transporte metropolitano de Galicia porque non está incluído nese plan de transporte metropolitano. E tamén temos que falar de vivenda cun prezo absolutamente imposible para calquera pontevedrés ou pontevedresa que quera comprar ou alugar unha vivenda na nosa cidade. Cando queira. Que máquina falando este home. Bueno, evidentemente aquí estamos todos de acordo que o plan xeral de ordenación municipal é necesario para que haxa un marco, evidentemente, para saber que facer. De todas formas, nós estamos aquí, bueno, pues con propostas. Ciudadanos non pode dar promesas, porque evidentemente o que non coñecemos é o estado actual do Concello, depois de casi un cuarto de siglo gobernando os mesmos, apoiados tamén polos que ahora mismo están dicindo o que hai que facer, depois de 24 anos. Nos o que temos que facer é unha auditoría, o sea, propoñemos facer unha auditoría, faríamola si entramos no goberno local, é unha auditoría de tres capas, unha autonómica, unha nacional e outra internacional, precisamente para saber de onde partimos. E despois, cando saibamos de onde partimos, pois poder, digamos, o sea, desenvolver ese plan xeral. Dentro da mobilidade nos entendemos que os badéns, os lombos, como chaman outros, son innecesarios, molestan a hora do dinamismo da cidade e hai que eliminalos e deixar exclusivamente aqueles que son estrictamente necesarios. Despois, en canto aos aparcadoiros, todos lle chaman aparcadoiros disuasorios. Mira, disuasorios, non? Que palabra, non? Para que non entren na cidade, para que evitar que a xente entre na cidade. Lóxicamente, esos aparcadoiros nos chamaríamoslle complementarios, hai que dotalos correctamente, hai que poñelos con todos os servicios e aproveitar, digamos, esos espazos para despois mandar unhas lanzadeiras que podan chegar a xente a Pontevedra, ao centro, sin que se mollen en inverno, por exemplo, porque, lóxicamente, non son políticos e non chegan no seu coche ás plazas de reserva, no, reservadas. A Pontevedra Alternativa. Bueno, pues a nivel infraestructura es cierto que lo primordial es hacer un PXOM. Tiene razón Miguel Anxo cuando dice que al final Pontevedra es una ciudad compacta. Pero claro, con el PXOM del 89 tú puedes construir a siete alturas y la nueva normativa del reglamento del 2016 te dice que a cinco. Pero es que beneficias al ciudadano porque estás cediendo espacios para la ciudadanía. Y eso, al final, un PXOM es lo que vertebra una ciudad. Es decir, nosotros, esto es como si estás en el vestuario y vas a jugar un partido de fútbol. Tú tienes que tener una planificación de cómo vas a enfrentarte al rival. Pues el PXOM es lo que hace. Al final, tú puedes peatonalizar, porque tú en el PXOM al final estás catalogando un vial como vial. Fue lo que pasó en Reina Victoria, al final. Reina Victoria era un vial que se peatonalizó. Ahora, bueno, ha habido una modificación que tiene que aprobar PP Xunta de Galicia para que sea catalogado como zona deportiva, porque se ha puesto un skate park. Pero al final, el PXOM puedes peatonalizar todo lo que quieras, pero tienes que ordenar el territorio, decir hacia dónde va a crecer la ciudad y planificar la ciudad. Al final Pontevedra va a tener un problema que va a ser hacia dónde crecemos, porque tenemos en la zona de Salcedo viviendas unifamiliares, es decir, no hemos planificado y ahora nos va a coger el toro, pero sí que yo creo que todos tenemos que ponernos de acuerdo y decir: "Oye, un nuevo PXOM, sí o no". Pues, joder, yo tengo mi mano tendida, es decir, ¿qué quiero para el futuro de mi ciudad? Pues un orden, un futuro, pues para el futuro tiene que pasar por un PXOM. Luego, lógicamente, la circunvalación, el que los vehículos no entren en la almendra peatonal del centro, eso es lo lógico. Tema de transporte, lo mismo, al final un autobús no lo vas a meter en la Peregrina, porque no cabe ya, o sea, no caben. Pero tienen que ir alrededor, centralizarlo todo en Plaza Galicia o hacer unos viales de transporte, pero no en el centro. Completamos con Espazo Común. Yo os escucho a todos hablar de que el PXOM se metió en un cajón y lo que no os escucho a ninguno es decir que en ese cajón se perdieron también 800.000 euros. El PXOM no se pudo aprobar porque Pontevedra no puede demostrar que va a crecer. Y no puede demostrar que va a crecer porque no tiene empleo y no da oportunidades a las empresas de que Pontevedra crezca. Por supuesto que hay que aprobar un PXOM porque estamos fuera de ordenación. Reina Victoria, no sé si con el trampismo de Iván no me quedó claro si al final eres partidario de abrirla, de no abrirla, de poner un carril en el pleno cuando la cerraste o ahora. Eu non a cerrei en ningún pleno. Ah, non votaches polo Non peche. Houbo ningún peche Non que se houbo votara ningún ningún pleno, só unha proposta do señor Domínguez que eu non comparto de retirar os bolardos e deixar aquilo como estaba. Xa, ui, bueno. E iso votei non contra Todos e o volvería a votar en contra. Onte Tampouco entendín presentamos a nosa moito proposta como sobre Reina decía Victoria. O David de Ciudadanos, unha auditoría internacional. Home, non sei que decirche, sabes cuánto costa unha auditoría? De todas formas, gustaríame que souberas que na páxina do Concello, na sede electrónica, tes o portal de transparencia e se queres ver como está o Concello, nada máis tes que investigar un pouco. Todas as facturas é certo que non están, algunhas incluso están en recoñecemento de crédito que irán agora ao pleno, pero home, unha auditoría internacional para o Concello de Pontevedra, perdoa, igual non. Bueno, pois Prefiero recuperar os 800.000 euros de PXOM. Están a falar os candidatos de cuestións relacionadas, por exemplo, co PXOM, tamén podemos falar, se queren, de medidas a prol da atención das distintas parroquias do Concello de Pontevedra, a ver por onde vai o candidato do Bloque. Ben, pois eu creo que para quen no. O que pasa é que aquí cada un parte de premisas falsas e chega a conclusións incorrectas, non? Se non se minte xa descaradamente de cabeza, non? No rural de Pontevedra nos demos unha volta á cidade e demos unha volta ao rural. E se falamos de servicios básicos, que é saneamento, abastecemento e iluminación, ou locales sociais, ou espacios deportivos, ou campos de erva sintética, non se conoce o rural de Pontevedra. Nos últimos anos invertimos máis de 100 millóns de euros, 100 millóns de euros, en levar o saneamento o 100% dos núcleos rurales, que, por certo, son núcleos que están perfectamente delimitados no planeamento actual, eh? E tamén a un porcentaxe altísimo de abastecemento. Temos, polo tanto, non se pode dicir semejante cousa. Temos 40 casas de cultura, temos campos de erva sintética, temos pabellóns polideportivos, non estamos contentos aínda con todo eso, que temos que facer moitísimas máis cousas, pero desde logo que non se pode negar é a evidencia e estar soltando todo o día cousas que non se ateñen á realidade, non? E si falando do PXOM, é que eu me gustaría explicar que non se están facendo PXOMs. E onte vin unha información do ano pasado do Concello de Ribeira que o señor alcalde de Ribeira do Partido Popular dixo: "Eu meto o PXOM no caixón no ano 2022 porque non me deixan construir máis que a mitad do que eu quero construir ou que teño para construir. Polo tanto, eu non lle vou a dicir aos veciños que non se pode". En Pontevedra temos 21.000 vivendas por construir, 11.000 no urbano e 10.000 no rural, que se poden construir todas, e se facemos un PXOM non lo rebaixan a menos de 10.000. Polo tanto, eso téndello que decir os ciudadanos cando falades do PXOM, e non mentirlle a xente, e non mentirlle a xente. Porque cando empezou o PXOM en Pontevedra, oito cidades máis o empezaron, e cinco delas o remataron. No vamos a tener Non creo que as outras cinco PXOM, porque la Xunta de Galicia no te va a decir: "Te voy a hacer por aquí la circunvalación para que luego me hagas un PXOM y me lo cambies". Entonces no te hacen la circunvalación. Entonces estamos perdiendo esa inversión Rafa de infraestructura. Domínguez. Bueno, yo creo que el PXOM es necesario y lo sabe todo el mundo y hay ciudades como Vigo que lo acaban de aprobar y que van muy bien. Lo que está claro es que aparte del PXOM hay otras necesidades. Las parroquias están abandonadas, está todo sin desbrozar, está todo sucio. La recogida de basuras es claramente insuficiente, los contenedores no tienen la calidad necesaria ni están bien situados en mayoría de las veces y desde luego las pistas están sin asfaltar y la mayoría de las zonas están mal iluminadas. Desde luego, quien crea que está bien el rural de Pontevedra y las parroquias de Pontevedra, desde luego está muy equivocado y desde luego no está haciendo un diagnóstico correcto. Falta muchísimo impulso, no solo en las parroquias, que son necesarios y es absolutamente trascendente, y algunos ya ni hacen los mítines en las parroquias, sino en los barrios. Los barrios como Monteporreiro están abandonados, la Parda se está deteriorando y no conseguimos hacer obras en los últimos años. Mollabao lleva 5 años esperando por unas obras que tiene presupuesto y resulta que es que falta un papel de costas, si hubiese un PXOM no pasaría eso. Pero lo mismo sucede con Campolongo, que se han manifestado recientemente porque está oscuro, está descuidado y está ahora incluso con inicios de trapicheo en esa zona. Por lo tanto, tenemos que darle una vuelta a Pontevedra y yo creo que si no tienes un diagnóstico correcto de que hay muchísimas cosas mal en el rural, no no puedes hacer una solución. Y si crees que está todo fenomenal, que está todo limpio, que las pistas están fenomenal y que está todo desbrozado, te estás equivocando y no estás viendo la realidad. A ver, Veo. Mira, usted o rural conoce cando vai a visitar aos seus militantes, os seus militantes. Eu nací no rural e vivo no rural. Pero, por lo tanto, non me falo do rural, que o conozco, que o conozco perfecta. Conozco perfectamente. Estará bien, pero hay muchísimas zonas que están fatal. Hay zonas que están fatal. Alguén foi a sede? Imos deixar que remate o candidato do Bloque, imos de contado con Iván Puentes. Teña aí argumento no, a medio dicir. Que este señor fala de cousas que son entelequias e que non se aproximan á realidade absolutamente para nada. A realidade é que vostedes onte no Pleno de Pontevedra votaron en contra de invertir 8 millóns no Museo de Pontevedra. E o día anterior na Diputación exactamente igual. Esa é a realidade. No. E nós estamos invertindo hasta o límite da capacidade do Concello. Años lleva cerrado hasta o límite do capacidade do de una modificación del PPICA que Partido Socialista. Normalmente, Partido Socialista. Normalmente entre o catastrofismo e o idealismo pois está a realidade, non? E a realidade é que Pontevedra nin está tan mal nin tan catastrófica como a pinta o señor Domínguez, nin está tan ideal como a pinta o señor Lores, non? É certo que no rural se avanzou moito, é certo que se estendeu o saneamento, que se estendeu o abastecemento, pero tamén é certo que hai que introducir melloras importantes no contrato, por exemplo, de mantemento de vías públicas, cuns desbroces que están absolutamente descontrolados e que non lo din todos os veciños e veciñas. Hai que mellorar o contrato de mantemento de colexios públicos en todo o Concello, porque tamén ten déficits importantes, e iso significa simplemente dotalo de máis cartos a ese contrato. Hai que acabar de estender a auga, hai que acabar de estender o saneamento, hai que acabar tamén de ampliar o servicio Non se preocupe, que ten o tempo parado. Bienestar social e póñense nerviosos todos cando un fala, pero temos que tamén, por certo, dotarnos de máis aparcadores disuasorios no entorno da cidade. Nos propoñemos no tema do aparcamento, ademais de mellorar o transporte público cara ao centro urbano, conectándonos coas parroquias, esas zonas de aparcamento de 15 minutos poder estendelas a 30, que incluso a propia policía local non o ve con malos ollos. En Pontevedra hai 6.800 vivendas baleiras neste momento que podemos incentivar mediante bonificacións no IBI para que podan ser introducidas no mercado de aluguer e, por tanto, podamos contribuir a baixar o prezo desa vivenda, e tamén temos que empezar a dotarnos dun parque de vivenda pública de alugueiro, sabendo que a competencia fundamental de vivenda é da Xunta de Galicia, sabendo que a Xunta de Galicia e o Partido Popular en Pontevedra non fixeron unha soa vivenda pública máis que inaugurar as de Valdecorvos no ano 2014, cando foron inauguradas as vivendas que deixou o goberno de Emilio Pérez Touriño postas en marcha. E despois, en canto a infraestructuras, e remato xa, eu creo que, e o candidato Lores sabe perfectamente, é absolutamente inxusto poñer na mesma balanza o compromiso do Goberno de España que o compromiso da Xunta de Galicia. É verdade que houbo esa mesa, por certo, de hai 20 anos, 20 anos. Xa tocará facer unha mesa no momento actual todo, como nos propoñemos, pero a circunvalación de Pontevedra non está rematada, pero están obras, como todo o mundo sabe, por parte do Goberno de España. O nudo de bombeiros que levamos reclamando décadas está en licitación neste momento para poder ser contratado. O paseo a Marín está executándose. Imos con Ciudadanos. É absolutamente injusto. Quenda de Ciudadanos. Cumple e outro non. Bueno, gracias. Bueno, está claro que, bueno, hai diversidade de opinións, non? O que está claro que o rural o que necesita é terminar o saneamento, é dicir, chegar a todas elas, a todas as parroquias, habilitar e negociar coas outras administracións pois, pasos elevados nas carreteras, nas rúas, estradas nacionais. O que estamos sempre a falar de que atraer o rural ao centro, bueno, coas diferentes, con líneas de autobuses ou, bueno, con transporte, pero tamén é certo que poderíamos poñer máis cerca o centro das zonas rurales, é dicir, poñer en valor o rural, porque efectivamente teñen moita tradición e poden dar moita formación incluso aos do centro. Eu penso que deberíamos acercar o centro ás parroquias e non ao revés, non? É dicir, conectalas entre elas, porque que pasa ahora mismo? Que as parroquias parecen un país aparte daquel que é o centro, non? É dicir, neste modelo, digamos, eu chamolle feudal, non? Donde está a zona noble e despois están, pois, lóxicamente, a zona de campos. Eh? Despois, é importante, dentro da mobilidade, dentro do rural, tamén a seguridade, non? Falabas dos bomberos, falas do centro, o sea, do núcleo de bomberos, os bomberos, estamos falando a nivel de funcionarial, fai falta máis personal en tema de bombeiros, é un tema de falta de seguridade. De feito, tal como está o modelo, ahora mismo, entrar en caso de emerxencia no centro, evidentemente, é un risco. Bueno, Pontevedra Alternativa. Gracias. Bueno, partamos de la base de que el que vive en el rural le gusta vivir en el rural. El rural tiene ese encanto y lo que hay que hacer es, si vemos una pirámide poblacional, te das cuenta que en el rural lo que vive es sobre todo gente mayor. Entonces, lo que hay que acercar es la administración municipal al rural. Poner un autobús o como hacen lo de la banca, de lo del banco que va por las parroquias, pues lo mismo, pero de una oficina municipal que se acerque a los distintos núcleos del rural. Eso, poner en valor el patrimonio del rural y plantearnos el día de mañana, pues trasladar turismo al rural, llevar un autobús que sea un trolebús turístico, por decirlo así, eléctrico, que suba a la Fracha, que vaya a ver el balneario de las Aguas del Lérez. Primero hay que reformar todo aquello. El puente de los franceses de Almufrey, es decir, tenemos un patrimonio en el rural que es majestuoso. Hace un gran trabajo en Cerponzones, la asociación Ochedeiro, es decir, y la gente del rural se involucra. Joder, démosle protagonismo, involucrémonos con ellos. Eso es un poquito, bueno, nuestro programa es más extenso. Luego, exigir a la empresa de limpieza, los contenedores del rural es cierto que dan pena, pero habrá que exigir a la empresa que se le da la concesionaria que reforme esos contenedores. Porque además en el centro están muy bien porque son mecánicos, pero en el rural una persona mayor tampoco es capaz de levantar el peso para tirar la basura. Y luego, pues, al final, bueno, perdón, que se me va el santo al cielo. Controlar las tres As: alcantarillado, alumbrado y asfaltado, hacer unas brigadas municipales que se pasen todo el año yendo por el rural, no 3 meses antes de las elecciones que se desbroce todo y se ponga todo perfecto, que vayan dos veces al mes. María Rey. Al rural lo que le hace falta es que les escuchemos, que los vecinos escuchemos, que podamos hablar con un concello y que ese concello responda. Es fácil acercar el centro al rural. Tenemos cuatro núcleos, que son Monteporreiro, O Burgo, A Parda e Mollabao, que cuentan con instalaciones y con otras que podrían tener, que haría mucho más flexible que la gente del rural no tuviera que llegar al centro, donde sabemos todos que es muy difícil aparcar o incluso llegar a conseguir poder hacer cualquier trámite administrativo en menos de 15 minutos. De todas formas, vuelvo a decir, al rural lo que hay es que escucharlo, no solamente escuchar a los afines, sino a todos los vecinos y a todas las vecinas. Creo que todos vamos por el rural, vivamos o no vivamos en el rural, pero sí que me hace gracia que se hable de esas beirarrúas, de cortar as ervas e de cando a persoa que era responsable de todo eso lo tengo sentado aquí a mi lado, parece que hace de nada, hace no me entero de nada. É o contrato de mantemento de rúas que non depende da Concellería de Desenvolvemento, o de Xardín, sí, o de Xardín, sí. Pois con que abras o parque de Maruxa Mallo, a mí váleme, porque levan 8 meses, 8 meses os rapaces mirando polas ventanas sin poder xogar porque faltan catro plantas. Non faltan catro plantas, falta algo máis no parque, pero tranquila, 8 meses a min, María, mirando rapaces pola ventana sin poder xogar, por actualizar porque o que o señor concelleiro non tivo tempo de abrilo en 8 meses. Bueno, pois vanse sorprender os candidatos cando lles diga que levamos xa 32 minutos de debate, así que toca facer un descanso de contado. Estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes Pontevedra. Bueno, pois estaban vostedes vendo o Contrastes Pontevedra, o derradeiro debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Agora falamos de economía e emprego. En primeiro lugar, escoitamos as propostas do Partido Popular. Cando queira. Bueno, Pontevedra tiene un problema, y un problema fundamental es el desempleo, el paro. Pontevedra es la ciudad, los últimos 10 años, con más desempleo de las siete ciudades gallegas junto con Ferrol. Mejora un poquito en verano con la hostelería, pero sigue siendo muy, muy elevado y además elevado en dos sectores fundamentales, paro juvenil y paro femenino, es decir, los jóvenes y las mujeres tienen mucho más difícil trabajar en Pontevedra. Y eso es un problema, y es un problema además al que en los últimos años desde el ayuntamiento no se le ha dado solución, desde el Concello se decía que no era competencia, ahora parece que dicen que en Pontevedra hay más empleo que en Vigo. Solo hace falta tener familia, gente joven que no encuentra trabajo, conocer a gente que se tiene que ir fuera. Pontevedra es la ciudad en la que más gente tiene que irse a trabajar fuera y más gente tiene que irse a estudiar fuera. Por lo tanto, el alcalde de Pontevedra del futuro tiene que pensar en traer empresas. No solo no puede rechazar las empresas que están, que dan trabajo a muchísima gente, y es muy triste ver que un alcalde puede hacer que 500 personas, afortunadamente no fue así, 500 familias se pueden ir a la calle, pero sí que Tenemos que ir a buscar a las empresas. Las empresas tienen que venir a Pontevedra y el alcalde tiene que ser el primero en crear las condiciones. Pues una bajada de impuestos es fundamental, dar las condiciones, es fundamental ampliar el polígono industrial, aunque la Xunta diga que no, pues desde el Partido Popular de Pontevedra entendemos que tiene que ser así y seguiremos trabajando en eso. Por lo tanto, Pontevedra tiene que ser una ciudad de oportunidades y de empleo para que los jóvenes puedan desarrollarse y puedan venir, que tiene un problema muy grande Pontevedra. Cada día dos pontevedreses dejan de estar o dejan de vivir en Pontevedra porque van a buscar su futuro en otro sitio. Partido Socialista. O problema do emprego en Pontevedra non é que teñamos máis ou menos que calquera outra cidade. A min eso, hombre, pues, pódeme servir de referencia, pero o que me preocupa de verdade é se temos capacidade ou non de crear máis emprego do que estamos creando. E eu creo que Pontevedra ten capacidade de crear máis emprego do que está a crear. Efectivamente, o primeiro punto é a ampliación do chan industrial. Pontevedra a día de hoxe ten 0 metros cadrados de chan industrial disponibles e mañá viñese unha empresa que nos chamase e quixese crear 1000 postos de traballo en Pontevedra, non teríamos onde ubicala porque non temos chan industrial. O problema, señor Domínguez, é que non só hai que dicilo, hai que facelo. E vostede pertence a un partido político que ten a capacidade de facelo, que é propietario do polígono industrial do Campiño, onde está proxectada unha ampliación de 200.000 metros cadrados e onde a Xunta de Galicia contemplaba esa ampliación, pero cando o Pleno de Pontevedra llo pediu por unanimidade, o seu compañeiro de partido, presidente da Xunta de Galicia e veciño de Pontevedra, dixo que a Xunta de Galicia iba a gastar 0 euros en ampliar o polígono industrial do Campiño. Por iso nós, desde o Partido Socialista, llo pedimos á Zona Franca de Vigo e Zona Franca de Vigo ten hoxe o compromiso de ampliar eses 200.000 metros cadrados do polígono industrial no seguinte mandato, incorporando orzamento seu e, por tanto, o orzamento xeral do Estado nas próximas semanas. Iso non é suficiente, iso é un aperitivo. Pontevedra, no, eso no, eso non é así, xa está perfectamente aclarado. Eso está perfectamente aclarado, está perfectamente aclarado. Esa compromiso do Partido Socialista está independentemente do que pasa nas eleccións municipais. Evidentemente, eu espero facelo como alcalde de Pontevedra, pero si non, non se preocupen, que o Partido Socialista en Pontevedra, estea onde estea, defenderá esa ampliación do polígono do Campiño. Pero non é suficiente, iso é un aperitivo. Pontevedra ten que ter máis chan industrial e o Partido Socialista leva defendendo desde hai tempo, como propoñía o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Pontevedra, o Porto Seco de Leborei, o polígono industrial de Leborei en Ferponzóns, conectado coa vía férrea, conectado coa autoestrada do Atlántico, coa circunvalación de Pontevedra, cando se rematen esas obras, que é un terreo privilexiado no que podemos crear emprego, oportunidades de futuro e darlle a Pontevedra un estatus de capital de provincia aínda maior do que ten. Bueno, fala Puentes desa falta de solo industrial na cidade de Pontevedra. Ciudadanos. Bueno, é que, a ver, Pontevedra cúmplese en Pontevedra a máxima de o que non crece, decrece. Pontevedra nunha década perdeu máis de 1000 personas en población, está en decadencia porque non hai actividade económica, é o que están comentando, queda palpable. Nós, como temos unha visión global do Concello, donde temos que cambiar o paradigma no que vivimos, nos plantexamos que unha solución, unha delas, sería xestionar os nosos propios residuos e valorizar ese lixo para emitir ou facer unha planta de enerxía eléctrica a través dunha comunidade municipal donde podamos garantir unha electricidade barata, a precio fixo, que poda atraer, no, o sea, que se beneficie o cidadán, lógicamente, dese prezo, pero ao mesmo tempo atraer as industrias e aos comercios, porque lógicamente é un gasto moi importante no coste empresarial. Despois, lóxicamente, en canto a emprego, tamén é certo, falaban antes da licencias, que se tarda, xa o recoñecichedes vos, é dicir, que tarda un montón en dar licencias aos emprendedores, lóxicamente así non se pode traballar, e lóxicamente hai que flexibilizar esas licencias. Nos propoñemos que haxa unha licencia automática no momento que se haxa unha presentación o sea, dunha responsabilidade, bueno, como se chama? Ahora non me sai. No momento que se rexistre que se vai abrir a actividade, entonces homologar despois edificios antiguos para que podan darse as licencias con máis rapidez. E a quenda de Pontevedra Alternativa. Bueno, es cierto que hace falta suelo industrial, es fundamental, porque además hay una cosa clara. Atraer empresas es complicado, porque tenemos un país que cada mes está cambiando las leyes y compites con Portugal, compites conmigo como ciudad ya. Entonces, al final lo que podemos aprovechar es las empresas tractoras que tenemos en el municipio, sea Ludec, sea ENCE, sea Sedga, sea Cristalería Pontevedresa, es decir, las empresas, luego les pasamos el recibo a las empresas para que nos den la publicidad. Pero es Hay que aprovechar las que tenemos aquí, darles facilidades a las que tenemos aquí, que están aquí y están asentadas aquí, pues darles facilidades para que crezcan, se desarrollen y cierren los círculos industriales aquí. Facilidades de compra de suelo, fomentar con otros concellos un plan conjunto con Barro, con Meis, es decir, con los suelos industriales de la periferia, hacer un anillo de comunicaciones con ellos. Reducir el impuesto de actividades económicas, reducir el ICIO del 3,2 al 1% y seguir fomentando, lógicamente, lo que es la formación. Es decir, tú quieres hacer una formación profesional en informática y te tienes que ir a Marín o a Villagarcía. No tenemos formación en informática solo en Pontevedra. Entonces, el empleo tiene que ir parejo a la formación. Si no hay formación, es difícil encontrar luego gente cualificada para el empleo. Entonces, desde el Concello tenemos que fomentar mucho la formación y profesionalización de nuestro ciudadano para que se queden a trabajar aquí en las empresas de aquí. Espazo Común. Santiago, 9.160 empresas. Ourense, 8.787. Lugo, 8.312. Pontevedra, 6.500. Está claro que algo estamos haciendo mal. Efectivamente, hay que darle una vuelta a las licencias, lo que David decía se llaman licencias express, por si lo desconocías, hay que ponerlas en marcha ya. Igualdad de oportunidades a la hora de contratar empresas desde el Concello, se llama licencia express y se empezó en Madrid en el año 2004, me parece. Bonos para los comercios, campaña navideña complementaria, porque esos comercios están cerrando y necesitamos ayudarlo, y ayudar a las empresas y bonificaciones de impuestos están muy bien, pero para poder bajar los impuestos lo que tenemos que hacer es aumentar riqueza. Bajemos impuestos a cambio de que las empresas o las casas pongan placas solares, les bajamos el IBI. Local que se alquile en Pontevedra para actividad económica, rebaja del IBI. Rebajemos impuestos, sí, pero siempre condicionado a que haya una entrada de dinero en las arcas públicas. Moi ben, aínda temos que escoitar o candidato do BNG. Ben, pois eu vou a falar de realidades, non? Porque é que senón non nos entendemos. Hai unha realidade obxectiva con datos do INE, do IGE, que dice que en Pontevedra hai 50.300 personas que traballan todos os días. Nadie me rebateu este dato. Cales son os traballos que hai en Pontevedra? Sabe usted, señor Domínguez? A Universidade de Vigo dice 33.000. No, 35.000 que traballan e viven en Pontevedra. Pero que traballan en Pontevedra, inda que non vivan en Pontevedra, son 50.300. E deses 50.300 entran 27.000 que non viven en Pontevedra. Por lo tanto, Pontevedra non é unha ciudad dormitorio. Hai 27.000 personas que traballan en Pontevedra que non viven en Pontevedra. E iso é un índice de actividade bestial. O maior de todas os concellos da provincia de Pontevedra, incluído Vigo e Vilagarcía, agás Porriño. Agás Porriño. Somos capital, somos capital. Agás Porriño. Deberíamos ser capital. No, en Exercer Porriño, como tal. Porriño é todo un polígono industrial, Sí, viven 20.000 personas e traballan 17.000. O porcentaxe que, Yo que tengo estamos una asesoría y todo eso que estás Bien. contando, Imos deixar que Miguel Ángel, remate. Sí, pero déame de cierto, déame usted uns tiene datos poco. diferentes, déame usted sí, uns datos te puedo diferentes. dar datos, te puedo dar datos En todo de todas caso, eu las non empresas estou y los conforme. profesionales Non Deixamos estou que remate o candidato do non bloque. estou conforme con eso, obviamente, e aspiro a moito máis. E, polo tanto, unha das cuestións é se nos están acabando os terrenos industriais, tanto na Reigosa e no Campiño como en Barro Meis. Quedan 13 parcelas nun lado e 19 de outro. Bueno, independentemente de que o Partido Popular non aprobou o PXOM de Pontevedra, que tiña 3 millóns de metros cuadrados, incluído o de Liborei, que eu intentei que se votara no Porto de Marín, donde estou no Consello de Administración, que se votara si era necesario ou non un porto seco para Porto Marín. Non me deixaron votar, porque estou en minoría ali. Dixeron que non se trataba el tema, que non se trataba. E no caso do Campiño, hai 400.000 metros previstos para construir pola propia Xunta de Galicia desde o 2014. Estamos no 23, hai 9 anos e non movió un papel. Polo tanto, que fagan o que teñen que facer. E logo hai outra cousa que ten que ver co traballo e a actividade económica, que é o comercio local de proximidade. Pois parece o candidato do BNG desa cuestión podemos falar na seguinte rolda, porque precisamente ia introducir eu esas medidas para a promoción económica da cidade de Pontevedra. Podemos falar, polo tanto, de sectores, como dicía Lores, pois como o comercio, a hostalería e moitas outras cousas. Candidato do Partido Popular. Bueno, pues precisamente lo tenía aquí anotado. Yo creo que, primero, si haces un mal diagnóstico no vas a tener un buen tratamiento. Y si el señor Lores dice que en Pontevedra sobra el empleo, sobran las empresas y que No somos sobra, no y faga somos, demagogia. Y somos, Non dixen que sobraba. Estamos falando. Dixen que hai o que hai. Y Datos somos obxectivos que os la pode ver ciudad calquera. de Galicia con más empleo, incluso más que Vigo, que es lo que está diciendo el señor Proporcionalmente, Lores, sí. Desde luego nos estamos equivocando en el diagnóstico y vamos a equivocarnos en el tratamiento. Pontevedra necesita empleo, necesita empresas, necesita actividad económica, y eso está claro. Y eso, general, lo, en sabe, general. y eso lo sabe todo el mundo. Pero tenemos que hacer, primero quiero decir dos cosas. Tenemos que apostar por el comercio local, que lo pasa fatal, lo está pasando canutas, y desde el ayuntamiento tenemos que dar ayudas y tenemos que dar formación y tenemos que avanzar en programas conjuntamente con ellos. Y otro palo de esa mesa, otra pata de esa mesa es la hostelería. La hostelería forma parte del modelo de ciudad, es parte fundamental. Nosotros tenemos un programa amplísimo para mejorar la hostelería y mejorar todo eso que forma parte de nuestra ciudad. Y además tenemos que ayudar a los autónomos. Pero voy a poner un ejemplo de la incapacidad absoluta del BNG y el PSOE en los últimos años. Lo conocen todos ustedes, y es el mercado de abastos. ¿Cómo estaba? Después de gastar 2 millones de euros en la reforma del piso superior del mercado, para que haya 32 locales de hostelería, para que dinamizar toda la zona. Primero lo hizo el BNG y después lo cogió el PSOE. Y de los 32 están funcionando dos y en delivery, es decir, para llevar a domicilio la mayoría de las cosas. Ese es el fruto de la incapacidad de los últimos años del señor Lores y del Partido Socialista en Pontevedra. Son incapaces ni siquiera de, después de gastar 3 millones de euros, de poner una empresa a funcionar. Imos co Partido Socialista. Bueno, eu non En creo promoción, que en materia de promoción económica, de economía e de emprego teñamos que 300.000 competir euros con promoción. Vigo nin con ninguén. Eu creo que temos que ser complementarios e realmente, se aproveitamos toda a actividade económica do sur da provincia de Pontevedra, seremos unha potencia económica dentro de Galicia. Mencionaronse a dúas empresas, a Aludec e a Cristalería Pontevedresa. Precisamente a Aludec, que está asentada en Pontevedra, a maior empresa, ou das maiores empresas que ten Pontevedra, e traballa en sintonía con Citroën en Vigo. Falouse de Cristalería Pontevedresa, que está expandida internacionalmente e que tamén traballa como proveedora con diversas empresas que están en Vigo, e creo que esa é a vía, é a complementariedade, non a competencia, non? E, por exemplo, cando falamos de promoción económica e falamos de Nadal e falamos dos milleiros e milleiros de persoas que visitan Vigo durante casi 2 meses durante o Nadal, Pontevedra ten que tamén plantear determinados programas de atraer parte deses visitantes cara a Pontevedra, de aproveitar todo ese fluxo que xenera Vigo neste momento e ter a Pontevedra durante o Nadal chea de xente visitando a hostelería, visitando o comercio e visitando. Non é que, señor Domínguez, vostede estivo sentado no pleno de Pontevedra, sabe que a Nadal era competencia da Concellería de Festas, non é competencia da Concellería de Promoción Económica. E en todo caso, con respecto á hostelería, con respecto ao comercio e con respecto ao turismo, que son os tres pilares fundamentales da economía de Pontevedra, xunto co asentamento de empresas, o que xa falamos antes, nós creemos que, por exemplo, no comercio hai un reto compartido con outras cidades galegas, pero hai un reto fundamental que é favorecer a transición hacia esa digitalización e esa competencia co comercio electrónico que tenemos que impulsar desde o goberno municipal os próximos 4 anos. Con respecto á hostelería, temos que axilizar tamén a concesión de licencias e adaptar as licencias actuais aos novos usos da cidadanía. E, por último, con respecto ao turismo, que tamén é hostelería e tamén é comercio, toda a potenciación do turismo verde, o turismo sostible vinculado a eses 25 millóns de euros de fondos europeos. Na seguinte rolda imos ir coas propostas en materia de promoción económica, neste caso con Ciudadanos. Bueno, promoción económica, a ver, nos o que plantexamos, xa do decíamos antes, sobre o tema da comunidade enerxética, eso vai a traer a novas industrias, a novos comercios. Falábamos de mellorar bueno, de dar as licencias express, como comentaba a compañeira. Nos a promoción que vamos, eu íbame liar, o sea, íbame entrar ahora no tema turismo, dixécheme que Se vostede o considere, aproveito sí, os minutos nada, como. No, digo, no, bueno, porque precisamente forma parte desa reactivación económica, non? Nos entendemos que o turismo forma parte desa reactivación e, lóxicamente, pois, queremos poñer en valor a figura de Casimiro Gómez, facer rutas fluviales hacia, pois, o antigo balneario de 1906, en colaboración tamén co Santuario das Aparicións, perdón, como motivo turístico, lóxicamente, como lugar de peregrinación, igual que se fai con a Fátima, porque evidentemente ten en común a mesma, para quen non nos saiba, ten a mesma monxa que veu a Virxe tanto en Fátima como precisamente no Santuario das Aparicións. Entendemos o turismo como algo proactivo, é dicir, desde o Concello temos que Digamos, promocionar o turismo e despois marcar a regulación das vivendas turísticas para que sean solo os baixos comerciales, que sería unha solución, por exemplo, para tanto baixo baleiro, exclusivamente esos baixos sean vivendas turísticas para asumir o crecimento dese turismo. Unha última cousa. Vai ter vostede tempo tamén de falar na seguinte rolda, imos ir con Carlos Fontán. Mira, cuando vas por el rural te das cuenta de una cosa. ¿Dónde hay vida? En la farmacia, en el bar y en el estanco. El comercio genera vida. Para que el comercio genere vida hay que darle estabilidad. Nosotros tenemos un problema que los funcionarios municipales están cabreados y hay un problema en el preprica, y hay unos problemas de administración que hay que darle a la gente. Por ejemplo, ahora los del ocio nocturno, que hablabais de hostelería. Los del ocio nocturno tienen un problema con el plan preprica. Han adaptado sus locales, algunos, y ahora mismo se les están cerrando por temas de licencia. Es decir, hay que darles una ordenanza nueva, hay que darles una estabilidad, hay que darle esa protección que no tienen en tema de licencias. Luego, bueno, a nivel comercio, desde Pontevedra Alternativa planteamos hacer una zona de aparcamiento de 2 horas para una persona que viva en Sebe, tenga que ir al fisioterapeuta o tenga que ir al dentista, funciona en Marín estupendamente. Pueda aparcar el coche, ir a donde tenga que ir y coger el coche e irse, sobre todo personas mayores. Se controla igual que lo de carga y descarga, al final, pero en vez de tener todo San Antonio de carga y descarga por los dos lados, pues tienes solo un lado carga y descarga y el otro de 2 horas. La agilización de licencias en press, campañas de Navidad, está muy bien lo que dices de Vigo, lo aplaudo, pero Pontevedra tiene un problema, no tenemos un gran hotel. Es una ciudad que al final vienen los peregrinos, están en un hostel y se van, es decir, a nivel turístico tenemos que ser más ambiciosos y crecer más. Y si no generamos economía, si no generamos más empleo, el comercio no va a tener la vida que merece. María Rey. Bueno, yo creo que las ideas las comentaba antes y a mí todas las ideas que podamos dar para apoyar el comercio me parecen bien, salvo la Consellería de Promoción Económica, que ideas estos 4 años muchas no tuvo, más bien ninguna. De todas formas, es que en Pontevedra el problema no son las ideas que podamos tener para promocionar el comercio, para promocionar las empresas, que las hay. El problema es que cuando el bloque nacionalista galego apostó por las empresas, cuando apostó por los autónomos, cuando apostó por la industria, cuando apostó por los trabajadores de esas industrias, con un gobierno en contra de la industria y del crecimiento económico, es imposible crecer. Y el problema de Pontevedra es el bloque. No hay otro problema. Luego acompañado por el PSOE, que vuelvo a repetir, que hicieron en promoción económica, salvo que todos engordásemos un par de kilos, pues poco más hicieron durante estos 4 años. Pois precisamente responde o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Vamos a ver, efectivamente, aquí dixéronse algunhas cousas interesantes, que o comercio e a hostelería fai cidade. Bien, pero eso hai que decidir políticamente que tipo de cidade queremos, non? E nós queremos unha cidade donde o comercio de proximidade, o comercio local, pero tamén as franquicias que están en proximidade, estén no centro da cidade. Nós opuxémonos radicalmente a facer máis grandes superficies, que non é o que están facendo noutros sitios, que fan a superficie máis grande que a anterior, e logo en Santiago a xente, donde está a xente ás 6 da tarde? Nas Cancelas. Nós apostamos polo comercio local. Bueno, non é casualidade que nos últimos tempos pois abriran dous Gadis, abrira un Aldi, que Zara se queira meter en Pontevedra, que veña o señor Pepe Vieira. Bueno, vai ampliar, vale, vai ampliar. Sí, pero Bueno, pero eso é un Sí, problema, Stradivarius, é non? un Unha desas problema da tamén. empresa, Bershka vale? cerrou tamén. Bien, O sea, é un problema da empresa que dedica a venta online o sea, e fai outras cousas. Cuando Bueno, Bershka se va, é igual. Es cuando Ah, Zara viene, Continúa. Espera, é que no. No, ten vostede o tempo parado, non se preocupe, No, non ademais teño parado. non os están a escoitar porque como falo eu por É riba, que pois non hai dá a problema. Continúa, impresión BNG. de que todo é un desastre. E non é un desastre, non? Dice: "Es que non pode entrar la gente al centro da ciudad". Pois eu non sei se a xente que entra a Pontevedra non sei como fai, porque eu vou a Michelena, a Bonito Corbal, a Sagasta, no, en fin, a todas as rúas de Pontevedra e están cheas de xente. Antes estaban cheas de coches. E eu, claro, se supón. No, eu pregunto a xente que está polas rúas de Pontevedra. Cheas de xente todos os días. Chova, vente, verán ou inverno. Se non o queredes ver, é un problema. Na pecera. E a xente que compra é a que vai andando, non Pero compran es os cierto coches. que es en la almendra Bueno, del dito centro, esto, dito esto, Vaya rematando. Sí, vou rematando. Hai distintas empresas, clúster de distintas empresas que queren ter a súa sede en Pontevedra. Cual? As de Pontap Store, a de e-commerce. Cando falo de e-commerce, falo de crack. Vale? Non estou falando dunha empresa calquera que van a entrar aí. E hai outras empresas que non se falou aquí. Está Selga, está Cubitia, está Arnoya. Oiga, que temos unha potencia de empresas que vostedes e algúns de ustedes o que confunden son as empresas con ENCE. E nós abrimos as portas a todas as empresas que veñan a traer valor engadido. A las que te gusten a ti. No. Sí. A usted lle Las gusta que te gusten a Non ti. lle gusta abrirlle a porta ás empresas, gústanlle as portas No. giratorias. Señor Lores. Por Bueno, eso pois en ENCE ten tanta xente Un momentiño, un momentiño. no Consello de Espera Administración un momentiño, do señor Partido Fontán, agarda un momentiño, porque vou introducir xa o seguinte tema, van ter unha oportunidade máis neste bloque para tamén dar os seus argumentos. Eu introduzo tamén a cuestión do turismo, que xa introducía antes tamén o candidato socialista. Agora teñen a oportunidade tamén de desvelar as súas iniciativas nesta materia. Imos en primeiro lugar co Partido Popular. Bueno, yo tengo que contestar, y tengo que contestar diciendo que cualquier empresa que cumpla con la ley y con la legislación vigente es bienvenida en Pontevedra, cualquiera, no la que quiera el señor Lores, que va a decidir si genera riqueza o no genera riqueza, lo va a decidir el señor Lores. Y es lo que sucede, que mandamos un mensaje absolutamente equivocado, que es: cualquier empresa, cualquier multinacional en general no quieren venir a Pontevedra, y no quieren venir porque el señor Lores puede decidir gastar el dinero de todos los pontevedreses en hacer un recurso que va a dejar en la calle, o que pudo dejar, que gracias a Dios no, que pudo dejar en la calle a 500 familias. 500 familias se pudieron ir a la calle, pudieron quedarse absolutamente en la calle 500 familias con sus hijos, con sus hijas y con todo este futuro. Por lo tanto, ahí hay que pensar, bueno, los dos, pero sí, la palabra obrero. Bueno, pero yo lo que quiero decir es que hay que hacer que todas las empresas que cumplan la ley vengan a Pontevedra y trabajen en Pontevedra, todas, no las que quiere el BNG. Y el BNG, y el señor Lores acaba de decir: "Zara va a abrir un gran comercio", y no dice que Bershka cerró. Y cerró y se fue de Pontevedra porque Pontevedra no era rentable. Por lo tanto, es el problema. Todas las empresas que vengan. En cuanto al turismo, es fundamental. Es fundamental. Y tenemos que apostar por un turismo desestacionalizado, que es un problema. Tenemos que potenciar Camino de Santiago, que es una magnífica situación y una solución magnífica para el turismo de invierno, pero tenemos un problema, es que la gente no quiere quedarse en Pontevedra, no le estamos ofreciendo puntos de encuentro y puntos de atracción o polos de atracción para que se queden a dormir en Pontevedra y pasen 1 o 2 días en Pontevedra. Por lo tanto, tenemos que avanzar en ese sistema. Iván Puentes. Bueno, a min, con respecto a ENCE, a diferencia do señor Domínguez, a min o que me preocupan son os postos de traballo, non é o Consello de Administración desa empresa, nin son os dividendos desa empresa. Eu que gustaríame poder falar sen que tempo parado, non se preocupe. Espazo común me interrumpa constantemente. Retomamos. Sabes lo que es un debate, ¿no? Sí, pero un debate é escoitarse e propoñer e contrastar con argumentos, non interrumpir constantemente. Retomamos cos argumentos. O que eu defendo son os postos de traballo, non o Consello de Administración de ENCE, e, por tanto, eu defendo, como defendín sempre, e defendo o Partido Socialista, que ENCE quede en Pontevedra e, si pode ser fora da ubicación na que está, será e traballaremos para que sexa así, pero que quede en Pontevedra e siga xerando postos de traballo en Pontevedra. Por certo, máis dos que xera actualmente e todos os que prometeu a empresa en algún momento. En todo caso, estábamos falando de turismo. E falando de turismo, falando de hostelería, eu non sei se algún engordou ou non engordou durante estes 4 anos en Pontevedra, o que está claro é que se creou unha marca turística vinculada á gastronomía, vinculada á excepcional gastronomía que ten a cidade para promocionar e para atraer máis xente a Pontevedra vinculada á hostelería. O certo tamén é que se fixo toda unha programación anual para intentar incentivala, para intentar desestacionalizala e tamén durante os próximos 4 anos nos combinando cultura, combinando hostelería, o que propoñemos ese programa Pontevedra 365 que encha de actividade a rúa e encha de actividade os espazos culturais da cidade para poder seguir atraendo xente. Pero falando de turismo, eu non quero calquera turismo para Pontevedra, eu non quero turismo de outras cidades que saturan e que encarecen hasta o imposible as cidades. Eu quero un turismo verde, un turismo sostible, un turismo que efectivamente pernocte en Pontevedra e deixe riqueza en Pontevedra. E iso é turismo verde, é turismo vinculado ás infraestructuras verde e a toda esa rede desde a integración do río na cidade, que tamén é urbanismo, que vamos facer cos fondos europeos, cos 25 máis 7 fondos europeos que temos conseguidos para Pontevedra para os próximos 4 anos, primeiro transformar a cidade, segundo captar máis fondos David europeos Díaz. Para xerar emprego, oportunidades para a riqueza, para as Imos empresas e co para os traballadores de candidato de Pontevedra Ciudadanos. e, en definitiva, ter máis recursos que permitan atraer máis xente á Candidato cidade. de Ciudadanos. Eso é facer cidade e facer turismo. Candidato de Ciudadanos. Bueno, ahora falamos de turismo, eu voume, bueno, como a miña visión é un pouco global, é dicir, nós, de feito, dividimos en tres áreas o que é o programa, e unha deles é a de turiocio deportivas, co cual, é dicir, teño que falar de turismo, teño que falar de lecer e teño que falar de deporte, non? En canto ao tema falabades antes de desa senda, de aproveitar o tema de que Vigo no Nadal ten un atractivo. Evidentemente, nós, bueno, tiñamos para propoñer unha cita co presidente da Federación de Municipios e Provincias para plantexarlle precisamente unha vía, aproveitando a vía verde, pois unha vía da luz, xogando un pouco co atractivo que ten ahora mismo o Vigo, non? No Nadal. E aproveitar precisamente para que se faga esa vía verde, que parece ser que se perderon non sei cantos millóns aí por non tramitar, uns 6 millóns, me parece que foron, non? Entonces, esa vía verde, nos defendemos esa vía verde da mesma forma que, falando de mobilidade, queremos introducir esa vía verde que vaya ao centro, é dicir, que haxa un carril bici, e despois, lóxicamente, hai que adaptarse aos novos tempos, e cos novos vehículos de mobilidade personal, hai que ter unha vía exclusiva, ben diferenciada para esta xente, é dicir, para os ciclistas e para os VMP. Moi ben, pois Pontevedra Alternativa. Perdón, que antes me cortaste. Me quería decir que para que un campo crezca hay que germinarlo y hay que abonarlo. Eso es a nivel empresarial. Pero bueno, a nivel turístico, ya lo comenté antes, pues nosotros en el programa llevamos introducir un trolebús turístico que vaya por las parroquias y así la gente que viene a Pontevedra pues esté un fin de semana y pueda disfrutar de lo que es subir a Fracha en un autobús y ver el monte, ciudad, río. Al final es lo que hay que combinar. Cierto que gastronomía Pontevedra es envidiable lo que tenemos, hay que aprovecharlo, hay que seguir fomentándolo y hay que cuidar lo que tenemos. Y luego, las procesiones de Semana Santa, tenemos que fomentarlo como atractivo turístico. También atraer un gran hotel. Si no tenemos un gran hotel no vamos a traer ningún congreso. Es decir, al final la gente. El otro día me hacía gracia que no sé qué equipo del Pontevedra vino a jugar al Pasarón y se fueron a dormir a Vigo, que yo ya dije: "Bueno, ya lo que nos faltaba, que duerman en Vigo". Entonces, tenemos que atraer un gran hotel. Como capital de provincia y como ciudad que somos, tenemos que traer un. Para hacer un bautizo, para hacer una comunión, no tenemos un espacio al final para hacerlo. Entonces, somos capital de provincia, tenemos que creérnoslo y tenemos que, desde el Concello, atraer otras empresas para eso, a nivel turístico. Moi ben, pois, Espazo Común. Bueno, yo creo que con el turismo lo tendríamos fácil porque tenemos en las zonas del rural muchos espacios que realmente se pueden recuperar. Podemos hablar de los molinos que hay en el río Rons, podemos hablar del centro del barrio de la Moureira, que los autobuses llegan en las excursiones y inmediatamente le dan la espalda, y tenemos una ciudad y unos alrededores de esa ciudad que realmente se prestan para que el turismo cada vez crezca más. Pero evidentemente necesitamos otro tipo de infraestructuras porque no nos vale un turismo que viene a pasar el día y se vuelve a marchar. De todas formas, para que haya turismo, las ciudades lo que tienen que estar primero son limpias. Pontevedra es una ciudad peatonal, que la calle Marquesa parece la AP9 por las mañanas. Pontevedra no puede limpiar sus camiones de basura en las carreteras y echar toda la suciedad al monte. Pontevedra no puede llegar el Camino de Santiago y que entremos en una Pontevedra deshecha. Que todo está muy bien Pontevedra, yo no la veo tan bien. Pontevedra tiene una zona monumental que se muestra así. Pontevedra tiene un servicio, muchas, de limpieza, bueno, deficiente. Pontevedra tiene muchos baches. En Pontevedra hay mucha gente que viene caminando y se puede llegar a caer. Y a mí me hace mucha gracia cuando hablamos de bajas emisiones y hablamos de contaminación y de no contaminación, cuando tenemos un ejemplo claro de que los baños químicos del surfing del Lérez se vacían en la Xunqueira. Bueno, pois. Esto sí que no es una Pontevedra turística, sino todo lo contrario. Bota Y sí que non me gustaría acabar sin decir. Ten que rematar xa, que xa excede moitísimo o seu tempo. Bota man, dicía, de fotografías a candidata de Espazo Común. Nesta parte do programa xa saben os candidatos que ten a última palabra o candidato do Bloque. Ben, pois, claro, estamos falando que todo é importante. Obviamente, Pontevedra é un destino turístico importantísimo, onde está o rural, o patrimonio histórico, o patrimonio arquitectónico, o patrimonio natural, as praias dos concellos próximos e tal. O Camiño Portugués vai como un tiro, se fixo unha inversión moi potente no Camiño Portugués. Todo o tramo desde que entras en Pontevedra hasta que chegas a Santiña, que está en contratación neste momento, é un camiño accesible, peatonalizado, donde se fixo unha inversión moi potente. Non é verdad que os turistas non estean un día. Hai turistas que están 6 días. que veñen en autobús, empezan bueno, en Tui, dormen en Pontevedra, Redondela, dormen en Pontevedra. Pregúntelle usted ao Hotel Rías Baixas, que ven prácticamente todas as semanas varios autobuses que se lle deixan entrar ali. E son 6 días. Pero logo ademais hai outra cousa, no turismo, temos un turismo deportivo. Tuvemos 25 campeonatos de España durante o ano pasado, 25, que moven un mínimo de mil e pico personas varios fins de semana. Temos en setembro a gran final das series mundiais de triatlón, que é o evento máis importante do Estado durante este ano e que van a vir máis de 4.000 deportistas de todo o mundo, de todo o mundo, e que van a vir máis de 12.000 persoas durante unha semana, que queremos que estén aquí máis tempo. E esta... No, porque nós non... Non temos capacidade. Pero temos uns concellos de arredor ou é que estamos aislados? No, para nada. Temos, non, non podemos, o sea, os turistas non poden ir a Poio, non poden ir a Sanxenxo, non poden ir a Vigo, non poden ir a donde, porque teñen que ir a todos esos sitios. Teñen que ir a todos esos sitios. Por lo tanto, falemos en grande, falemos en grande. De casa non e non de un autobús que non se sabe se vai ter xente ou non. Falemos en grande. E estamos facendo que ir, señor Lores, e brevemente. Con campeonatos e con congresos de miles de personas. Polo tanto, eu non sei de que estamos falando, eh? E desde logo hai que melloralo, porque Pontevedra é unha cidade preciosa e atractiva e todo o mundo quere vir a facer competicións ou a congresos a Pontevedra. Nos a onde temos que ir é a publicidade. De contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes Pontevedra. Outro descanso. Última parte deste Contrastes Pontevedra aquí en Canal Rías Baixas. Agora falamos de políticas sociais e de igualdade. Comezamos por Iván Puentes. Bueno, pois nós desde o punto de vista da igualdade o que planteamos seguindo o modelo pois de cidades, grandes cidades europeas como París, é facer unha cidade 880, unha cidade que, dando resposta ás necesidades dos menores de 8 anos e os maiores de 80 anos, pois consiga no do seu deseño de políticas públicas, no seu deseño de espazos públicos, darlle resposta ás necesidades de toda a cidadanía. Na área de benestar social, é certo que Pontevedra ten moito que avanzar, aínda que xa empezou a avanzar estes 4 anos, duplicamos os cartos destinados ao servicio de axuda no fogar, a atención e a prestarlle axuda aos máis vulnerables, ás persoas que máis o necesitan da nosa cidade, pero o que planteamos para os próximos 4 anos é incrementar o personal, seguir incrementando a dotación económica para que Pontevedra abandone os últimos postos en canto a política social no conxunto do Estado e podamos seguir avanzando nesa senda. Hai moitas asociacións, un tecido asociativo amplísimo na cidade, tanto desde o punto de vista sociosanitario como social, que precisa maior atención, que precisa locais, por exemplo, para poder desenvolver a súa actividade. Temos que facer unha cidade moito máis inclusiva. É certo que Pontevedra avanzou moito na eliminación de barreiras arquitectónicas, pero é certo que ten que avanzar aínda máis, tanto desde o punto de vista físico como desde o punto de vista sensorial. A sanidade é outro dos dereitos básicos que ten a cidadanía. Nos, a diferencia do que quere o señor Domínguez, non queremos pechar o Hospital Provincial, nos queremos manter o Hospital Provincial para usos sociosanitarios complementarios cos que haxa en Montecelo e, por suposto, tamén desde o punto de vista do ensino, creemos que os centros escolares en horario non lectivo teñen que estar abertos á disposición da cidadanía, teñen que as súas canchas, o seu equipamento ten que estar a disposición dos veciños e veciñas de cada barrio, incrementando tamén a dotación. E falando de benestar, temos que falar tamén de benestar animal. En Pontevedra hai que mellorar e hai que ampliar a rede de parques caninos que empezamos a crear neste momento e xerar dotacións específicas para eses animais e esas mascotas que viven tamén na cidade. Ciudadanos. Bueno, para nós chegamos ao bloque máis importante, que é o tema de políticas sociais, por tanto, de asuntos sociais, que actualmente, nos últimos anos, a concellería, digamos, máis decadente, non? Falta persoal, falaba con o candidato do PSG de que estaban duplicando os gastos, o sea, a inversión, perdón, pero realmente eso tradúcese nunha atención de, pois, 30 personas máis, cando hai unha en dependencia, por exemplo, hai unha espera de 500 personas e falta persoal porque non se renovan, non hai funcionarios suficientes para atender a demanda. É moi importante para nós o tema de asuntos sociais, por eso dotaríamos a Pontevedra dun organismo potente de asuntos sociais onde vertebraríamos todo o que é a convivencia social, porque a xente pensa que asuntos sociais é solo para personas en exclusión. É realmente para personas que podemos pasar en todo momento podemos pasar, perdón, que todos podemos pasar por un mal momento. Nós queremos centrarnos en terapias intrafamiliares, queremos axudar a xente a planificar e colaborar con eles a nivel financeiro para que podan chegar a final de mes, queremos centrarnos especialmente no que é no apoio á salud mental, a prevención do suicidio e o acompañamento en caso de fallecimento dun familiar, do duelo. Non? Despois, si teño tempo? Brevemente, sí, porque temos que ir con Carlos Fontán. Bueno, unha das nosas premisas é a consulta cidadá. Nos temos que non podemos facer nada nas grandes decisións do Concello si realmente non contamos co beneplácito da cidadanía. E por eso nos vamos a implantar o que é a consulta cidadá, ademais de que nos a forma de medir si o estamos facendo ben ou estamos facendo mal é un sistema de medición, o índice da felicidade de Pontevedra, que é o que nos queremos elevar. Pontevedra Alternativa. Bien, lo primero que tiene que hacer el Concello es hacer un plan de igualdad, porque estamos incumpliendo la ley y no hay un plan de igualdad en los funcionarios municipales. Luego, desde Pontevedra Alternativa, llevamos un programa de hogares vulnerables por el tema de pobreza energética, garantía alimentaria y observatorio de discapacidad. Una parte del programa va con el tema de la prevención del suicidio, donde queremos poner una línea 24 horas con un psicólogo y luego unos bonos especiales para la salud mental. Además, las cabinas telefónicas, que da pena verlas, poner un teléfono público conectado con el 112 y adecentarlas. Es cierto que hay que desarrollar más parques caninos, así como controlar el tema de las colonias felinas y el tema del centro de dependencia de Pontevedra, que está abandonado, está dejado por parte del Concello. Sí que es cierto que es de la Xunta de Galicia, pero se lo tiene cedido al Concello, pero deberíamos replantearnos cómo tenemos las instalaciones. Luego, a nivel rural, tenemos muchas casas culturales en lo rural y la gente del rural está muy sola en casa. Hay que hacerles centros de días, y hay que hacer actividades, que vayan a jugar al dominó. Hay personas en el rural que están solas en casa y no hablan con nadie a lo largo de todo el día. Joder, acerquemos al ayuntamiento. ¿Qué hay mejor que los abuelos? O sea, ¿quién no tiene un recuerdo bonito de sus abuelos? Joder, pues cuidemos a los abuelos que tenemos en el rural y hagamos políticas para los jóvenes y para los mayores. Espazo Común Pontevedra. Eso me gusta mucho, Carlos. Para solucionar el problema de servicios sociales en el Concello de Pontevedra, lo primero que tiene que pasar es que alguien tiene que coger el teléfono. Tú llamas reiteradamente al teléfono y nadie está al otro lado. Eso es un problema muy grave que hace que los servicios sociales ya de por sí no funcionen. Creo que Pontevedra va por el cuarto plan de igualdad, si no me equivoco. El problema es que se utilizó una empresa externa al Concello de Pontevedra, como se hace últimamente, que todo se privatiza, en vez de utilizar a los técnicos del Concello de Pontevedra, que sobradamente sabrían hacer no solo el plan de igualdad, sino el plan de acoso, que también es obligatorio por ley desde el año 2020. Servicios sociales es efectivamente, la peor consellería que tiene el Ayuntamiento de Pontevedra. No se puede reclamar personal cuando se lleva 4 años estando al frente de servicios sociales y no se contrató personal, no se atiende a las familias, no se da respuesta rápida a las. No son suficientes. Eso, y las dos se aprobaron en el novas, como vostedes saben, en las é mentira no que non se contratara y en Monteporreiro no hay y no hubo. Y no habrá, porque si sigue el Partido Socialista a cargo de servicios sociales, seguiremos exactamente igual que estamos, es decir, sin nada. Necesitamos clases extraescolares para los más peques y los más vulnerables, necesitamos ayuda desde los bancos de alimentos para que Pontevedra no pase hambre y necesitamos abrir los ojos a una Pontevedra que tiene las neveras vacías y que sí existe. Y necesitamos abrir los ojos ante una realidad, como fue en la pandemia, que todos os escondisteis en casa. Miguel Anxo Fernández Lores. Bueno, hai unha palabra que é moi interesante que se chama cohesión social. Non? A cohesión social en Pontevedra estáse producindo no espacio público. Non? A mí se me ten criticado que estamos facendo unha cidade para vellos e pensionistas. Non? Efectivamente, os personas maiores e os pensionistas están no espacio público, cando antes malamente podían salir. Eu cada vez vexo no espacio público a personas con andadores, falando coa xente, facendo eso que se chama cohesión social. En todo o diseño urbano de Pontevedra sempre nos planteamos que fora con criterios feministas. Ver as rúas anchas, donde a xente se poida cruzar. As mulleres son as que, desgraciadamente, fan labores de estar máis no espacio público, que si levan os nenos ao colexio, que si fan a compra, que si levan os carritos dos nenos, para conseguir que exista democracia no espacio público e cohesión no espacio público, hai que facer políticas que fagan que o espacio público sea habitable. Non? A outros gustanlle máis que estuvera cheo de coches para que a xente pudera andar polo medio dos coches. Non? Polo tanto, eso é unha parte importante. Se nos referimos ao hospital, estáse facendo un hospital público, porque o sector, os cidadáns, se puxeron das patas adiante e o Concello para que se fixera o hospital de Montecelo e non o de Montecarrasco. Non? Polo tanto, as loitas fan que se melloren a situación. Respecto a asistencia social, durante a pandemia, durante a pandemia, se chamaba a todas as persoas maiores de 65 anos que estaban solas para preguntar como iba. Se lle iba a levar a casa a comida. Se recollía o lixo para evitar que se contaminaran. O sea que se fixo un traballo e despois o ratio de asistentes sociales en Pontevedra é superior a prácticamente a todas as cidades galegas. Por eso Partido nos dan o Popular. corazón de pedra. Por eso temos o Bueno, corazón de eso pedra. Eso Pero son un minutiño. 10 segundos. Que ten que ver o feminismo coa anchura das aceiras? Pois se tes unha beira rúa de 1 metro, malamente podes cruzar dous carritos de neno, eh? Partido Ah, Popular. ese feminismo, que as mulleres levemos os carritos do neno. Sí, é o diseño urbano pensando nas persoas que teñen máis dificultades ou que utilizan o espacio público Si o máis. feminismo é que as mulleres levemos o carriño dos nenos, mal imos no plan de E igualdade. a iluminación, Moi Dito mal queda imos. isto, seguridade, imos A con seguridade. e que a Rafa xente Domínguez, Por eso temos o candidato tanta policía na do rúa. Partido Popular. Eso tamén é Tamén é feminismo. Rafa Bueno, Domínguez. lo que está claro que no es feminismo y probablemente fue el hecho más triste del Pleno de Pontevedra en los últimos 4 años fue cuando el Partido Popular llevó que se crease un piso para asistencia a mujeres maltratadas y el señor Lores y el señor Puentes votaron en contra. Por lo tanto, ya lo sé, por lo tanto, Pontevedra no tiene algo fundamental, que es cuando agreden a una mujer, cuando hay malos tratos a una mujer, haya un piso para ubicarla en un primer momento para que tenga dónde ir. Y el señor Lores votó en contra y el señor Iván Puentes votaron en contra. Por lo tanto, de feminismo no pueden presumir, pero de política social tampoco pueden presumir. No podemos ser, y yo no voy a ser un alcalde que se olvide de los que más lo necesitan, y desde luego falla muchísimo. Si cuando hay una urgencia social se tardan 4 meses en dar una primera cita, tenemos un problema en Pontevedra porque no son suficientes. Tenemos que buscar más gente para apoyar a los que más lo necesitan. Y yo echo de menos convenios más elevados y reforzar los convenios, pues, con los bancos de alimentos, por ejemplo, o con el comedor de San Francisco, que es claramente insuficiente. Y desde luego, si algo ha suspendido el señor Lores y el señor Puentes durante este mandato es que hemos tenido una pandemia y han estado escondidos y se han olvidado de su función en estos 4 años en ayudar a aquellos que lo pasaron fatal. Y eso es inadmisible. Los servicios sociales, y ya no voy a hablar de la unidad de drogodependencias, de asistencia a los drogodependientes, que son personas muy vulnerables y que están en unas situaciones lamentables y que el responsable es el señor Lores y que en este momento está en una situación crítica. Por lo tanto, no pueden presumir ni de feminismo, ni de ayudar a los que más lo necesitan, ni desde luego de una política social que es claramente insuficiente. Bueno, pois de contado podemos ir falando, se queren, de políticas sociais, pero eu tamén vou introducir o seguinte asunto que temos pendente, que é a transición ecolóxica e eficiencia enerxética. Xa saben vostedes que agora van ser unhas roldas un chisquiño máis breves, van ter un minuto de intervención para cada un de vostedes. Eu, desde logo, señor Domínguez, non farei nunca política co maltrato e política co drama que viven as mulleres maltratadas, nin campaña electoral. Dicir que en Pontevedra unha víctima de violencia de xénero non ten un piso a través dos servicios sociais do Concello para poder ser realoxada é simplemente mentira. É simplemente no, é simplemente mentira. É simplemente mentira. É mentira. En Pontevedra hai mulleres ás que se facilita solución habitacional en situacións de maltrato a través do Concello de Pontevedra en colaboración con entidades. Evidentemente. Retoma o candidato do Partido Socialista. María Rey, retoma Iván Puentes. Evidentemente. Segundo, desde os servicios sociais municipais, na pandemia, se fixo unha labor extraordinaria para poder atender a todas as necesidades da xente que había nese momento. Nós o que non facíamos logo era cobrarlle a xente para darlle de comer. Eso non o facíamos, facilitábamos a comida. Cando se chegou a pandemia e houbo que aloxar e houbo que buscarlle solución habitacional, efectivamente, aos máis vulnerables, que son as persoas que estaban na rúa, Buscouche solución habitacional a todas elas e estiveron controlados e perfectamente atendidos durante todo ese tempo. A min, perdónenme, evidentemente, por non ser capaz de facer en 4 anos todo o que habería que facer en servicios sociais, pero durante estes 4 anos é mentira que non se incrementara personal, incrementouse persoal. Seguimos tendo pouco, seguimos tendo moitas menos traballadores e traballadoras sociais dos que deberíamos ter, que a Coruña ten 95 traballadoras sociais e Pontevedra ten 5 efectivas, 7 contratadas. Deberíamos ter máis, evidentemente, e iso é o que propoñemos para o seguinte mandato. A atención, por suposto, hai que mellorar a atención do servicio, como hai que mellorar en xeral o servicio de atención cidadá do Concello de Pontevedra, non son servicios sociais, pero Bueno, hai que témolo mellorala que ir e tamén deixando creemos que eso ten que ser así. Por último, solo, e en igualdade. O plan de igualdade está aprobado e está feito, outra cosa que nos poda gustar máis, menos, tal, pero Pontevedra ten plan de igualdade e ten que implementar políticas de igualdade, que efectivamente o urbanismo ten que ver coa igualdade, pero é máis igualdade que os homes vayan cos carriños dos nenos e co carriño da compra que podan telo para as mulleres Señor nada máis, Puentes, non? témolo que deixar Perdón. aquí, temos que seguir avanzando. Aproveitou os seus segundos o candidato socialista para seguir afondando en servizos sociais, a ver se o candidato de Ciudadanos continúa por esa liña ou fala de transición enerxética. Bueno, eu teño que coller o guante de asuntos sociais porque, volvo a repetir, o noso principal obxectivo é atender precisamente os cidadáns e que o Concello sea un Concello de servizos. Sin entrar nos pisos que comentabades, o que sí é certo que non hai un piso de emerxencia, por exemplo. En asuntos sociais non hai un piso de emerxencia. Non hai un Non digo onde está porque non se pode revelar a ubicación, No, pero no, hai. pero que non me Hombre. estás escoitando. Quitando esos pisos Que non hai. de outro tipo Hai un de titularidade municipal. Falo de haino. pisos de emerxencia en caso de desahucios. Non estou falando do. Vale, entonces non hai pisos de emerxencia en caso de desahucios, simplemente hai uns acordos con algunha hospedaxe, pero non hai certamente este servizo por parte do Concello. É unha cousa importante porque, lóxicamente, despois temos os problemas de non dos ocupas, pero sí de xente que deixa de pagar e o propietario non pode botalo ou está con esas dificultades. E, lóxicamente, Dicir que o Concello lle dá unha solución vía hospedaxe a xente que se ve nesa situación. No, ten que buscala no seu momento. Dalle ao Concello. Sí, pero dalle o Concello, Dalle. Bueno, Non, ya no, dá. eso non Outra é cousa. eso, no, Pero si Debatamos non collen si é o teléfono mellor, que si lle é van a dar. mellor nun piso ou si é mellor nunha hospedaxe. Bueno, pues, Home, bueno, se pues, lle das unha habitación, comentabas aquí, se lle das unha habitación para toda a familia, pois lóxicamente non, eso non, claro. Entón, Centra a súa intervención o candidato de Ciudadanos tamén en cuestións sociais, a ver o candidato de Pontevedra Alternativa. Eu vou ir á transición ecolóxica porque estamos con e tu máis, entón non vamos chegar a nada. Eu creo que dende Pontevedra Alternativa debemos plantexar unha liña de subvencións ás comunidades de edificios para que poñan placas solares. Tamén o Concello ten que fomentar bueno, fai pouco anunciaron que iban a poñer encima do recinto ferial placas solares, pero deberíamos facelo en todos os edificios públicos. Tamén temos que revisar o parque móvil municipal porque non temos ningún vehículo electrificado, pero é certo que tampouco temos puntos de carga móvil dos vehículos. Tamén debemos ter políticas encamiñadas á recollida de residuos que sexan eficientes e que sexan verdes. Camiñar hacia que a industria sexa máis verde. Verde. Digo que utilizamos a palabra verde como si fora, o sea, a transición ecolóxica, que é eso, a transición ecolóxica? Son palabras técnicas realmente que significa a transición ecolóxica? Pois que non dejen huella de carbono, es decir, que non contaminen. Pero eso, mira, eso nos falábamos no colexio, estábamos en EXB e falábamos diso. Estamos falando 40 anos despois do mismo. Que exactamente a transición ecolóxica? Desviar o mercado hacia unha compra dun vehículo en concreto, como? Sí, perdón. Rematou, pois si rematou o candidato de Pontevedra Alternativa, imos coa de Espazo Común. Que son a máis verde de todos. Hoxe sí, polo menos. E a máis verde de todos o que pensa que temos técnicos no Concello de Pontevedra que poden facer unha auditoría, esta vez sí que debería de facerse, sobre a eficiencia do alumbrado público e o cumplimento desta normativa. E por lo demais, volvo a dicir que eu dicen ao principio que iba a decir o que penso, pero tamén o que sei. Eu non sei demasiado sobre este tema, pero sí que creo que hai técnicos que son os que o teñen que facer. Nós non podemos falar de todo porque non sabemos de todo. O de que máis sei é de servizos sociais. E reitero que ten que haber un cambio inmediato e unha atención inmediata a todas as persoas que están pasando mal en Pontevedra, que son moitas. Bueno, pois a ver que di en canto á transición ecolóxica o candidato do Bloque. Bueno, efectivamente está ben facer esa pregunta, que é a transición ecolóxica, pero do que estamos a falar é de evitar a emisión de gases de efecto invernadoiro. E, polo tanto, de evitar o crecemento global e de coidar o planeta, vale? E hai moitas accións que van nesa línea, pero a acción máis importante, a máis importante, é evitar a emisión nas cidades. Estou falando nas cidades. Evitar as emisións de gases de efecto invernadeiro dos vehículos que cruzan as cidades, que dando voltas para aparcar e que están contaminando o aire, non? Pero mellor Pontevedra, de litio déixeme falar, que se contamina. É que iso é demagogia, iso é demagogia pura. Pontevedra Sí, contamina máis reduceu un un coche eléctrico, contamina máis que Continúa, reduceu candidato do un Bloque. 70% a emisión de A gases ver, de espera, agarda efecto un momentiño, non se invernadero. preocupe. Continúa, retomamos, que xa saben que agora temos un tempo máis reducido, continúa, candidato do BNG. Entón, Pontevedra é a única cidade de Galicia e a segunda do Estado, xunto con Logroño, que temos a calidad do aire compatible con os parámetros de ozono troposférico que manda a OMS. Ese é o primeiro. Como se mide eso? No centro solo ou a nivel de? Esos son datos das Pero como se collen esos datos? Son Todo o concello, datos porque se facemos todo o concello, son como a maioría é datos de rural, como a maioría rural, evidentemente non hai emisión de Estamos falando no, de non fagamos trampas ao donde se solitario, é dicir, claro. Quedanlle 20 segundos. É que non sei, tío, eu así non sei. Continúe. A ver, si se toman decisións que se poden tomar, decisións políticas, se consiguen cousas importantes. E nós somos a única ciudad de Galicia que cumple eses parámetros, porque tomamos decisións políticas que fan que se deixen de emitir moitas cousas. Por outro lado, calquer edificio novo que se faga a partir de agora se está facendo xa con placas solares e con todo tipo en fin, de mecanismos que permitan evitar os gases de efecto invernadero. Moi ben, pois ainda temos que escoitar ao candidato do Partido Popular. Bueno, a mí me gusta muchísimo escuchar al señor Lores que diga que tiene el aire más limpio de toda España con Logroño, porque tenemos a ENCE y entonces tenemos entonces que saber que ENCE no contamina, porque si contaminase no tendríamos el segundo aire más limpio de toda España. Por lo tanto, esa falacia de que ENCE contamina, o una cosa o la otra, señor Lores. Pero me gustaría avanzar en un tema, y un tema en que todos los partidos políticos y los grupos políticos creo que estamos de acuerdo y en el que todos tenemos que hacer fuerza y exigir a la Xunta, y es el dragado del Lérez. No podemos seguir con el Lérez en estas condiciones. Nosotros tenemos un programa de Abrir Pontevedra a la Ría en el que es fundamental, aparte de una remodelación arquitectónica de todo el entorno y la ribera de nuestro río Lérez, a apostar por el dragado del Lérez. Y creo que los tres candidatos que vamos a sacar representación, según todas las encuestas, en la próxima elección, Xunta, ¿eh? Por eso lo estoy diciendo, tenemos que mandar un mensaje inequívoco pidiendo ese dragado del Lérez a la Xunta de Galicia. Por lo tanto, creo que es Nos tres, esos, digo. Creo que es no, estamos Ah, yo creo que sacaste ti, lojo, y queda más Ciudadanos, ou como y eu más yo. Después de este debate yo creo que lo va a tener todo el mundo más claro, pero yo creo que tenemos que mandar un mensaje contundente a la Xunta de Galicia en este caso y además a los otros partidos políticos que tienen representación en Galicia para que no pongan palos en las ruedas para conseguir el dragado del Lérez, que es fundamental, y desde el Partido Popular, sea mi partido sea otro, de Pontevedra, vamos a exigírselo. Bueno, aínda nos queda outra rolda máis antes do minuto final. Temos que falar aínda de transparencia e participación cidadá. De novo, unha rolda breve porque o tempo corre. Iván Puentes. Bueno, pois a transparencia e a participación cidadá efectivamente pasan por potenciar máis os consellos de participación que temos no Concello en todos os ámbitos, incluído este de transición ecolóxica do que falábamos. Non é verdade que non se este electrificando o parque móvil municipal. No novo contrato de parques e xardíns que entrou en funcionamento hai un mes e que se empezará a ver os resultados a partir de agora, unha das condicións que se primou para que gañase a empresa que gañou foi precisamente a aportación de vehículos eléctricos e de maquinaria. Hombre, comprende, levo gobernando 4 anos, non levo 24. Bueno. En todo bien, caso, aplaudo y en todo caso, gracias se incorporou os vehículos eléctricos a eso, non? Temos que reducir con iso, evidentemente, a pegada de carbón e a miña intención, a intención do Partido Socialista, é que nos contratos públicos do Concello de Pontevedra se trace e se prime tamén a reducción desa pegada de carbono na que non cree Ciudadanos, pero que está provocando o cambio climático. E cando falamos de loitar contra o cambio climático, falamos de destapar o río dos Gafos e facelo máis resiliente contra o risco de inundacións, falamos de controlar as inundacións que provoca o rego de Valdecorvos en Padre Fernando Olmedo, de integrar e de abrir as ribeiras do Lérez para ter tamén máis capacidade de control desas inundacións, ou de reverdecer o conxunto da cidade para loitar contra o incremento de temperaturas e contra un dos efectos fundamentais que ten o cambio climático e que padecimos ano pasado e estamos padecendo e padeceremos este, que é esas temperaturas elevadísimas na cidade. Pero en todo caso, como dicía, os consellos de participación cidadá que funcionen de verdade, que sexan de verdade referente e órganos de contacto entre a cidadanía e a política e tamén, e xa remato, desde o punto de vista. estratégico da cidade, non só en este ámbito, sino en todos os ámbitos, crear esa oficina estratégica de cidade que nos propoñemos para que partidos políticos, organizacións empresariais e organizacións sindicais nos sentemos, nos poñamos de acordo en que infraestructuras e que retos necesita esta cidade e loitemos coa camiseta de Pontevedra todos xuntos para conquerilas por riba das nosas diferencias. Con Ciudadanos, transparencia e participación cidadá. Bueno, xa comentamos antes que para nós a participación cidadá é indispensable, evidentemente, a través desa consulta cidadá. Nos fixemos algunha consulta para ver si, bueno, en este caso unha proposta, para que fixeran o antigo, bueno, o que foi alcalde, ademais cunha maioría absoluta no seu momento, Rivas Fontán, para que o nombraran fillo predilecto de Pontevedra, e aínda hoxe non temos resposta. Tuvemos que ir á Valedora do Pobo e aí mandámoslle comunicación a todos, en este caso os tres concelleiros que hai aquí presentes, e a día de hoxe, a pesar de que tuvemos que ir á Valedora do Pobo, non temos resposta. Eso, loxamente, non é ter participación cidadá. Despois, evidentemente, estou de acordo que é necesario mesas de diálogo coa xente, cos axentes sociais. En deporte, por exemplo, abogamos por recuperar, ao mellor, o Instituto Municipal do Deporte, donde haxa unha coordinación cos clubes, que haxa con profesionais do deporte, que aquí falamos de grandes eventos, pero non hai apoio realmente aos clubes de Pontevedra para que precisamente podan competir nesas en outros a la fora, non? Pontevedra Alternativa. A mí en transparencia me gustaría hacer una pregunta a Lores y a Puentes. Si mañana llegáis a la Xunta de Galicia, ¿hacéis una auditoría? É que, sabes que pasa? Que as administracións públicas teñen un servicio que é o servicio de intervención que audita permanentemente a administración. Son técnicos, altos funcionarios e Después de 24 años de gobierno hay que hacer una auditoría. Que yo no pongo en duda los contratos ni tal, pero hai sentencias judiciais que delatan a ilegalidade de contratar externamente ese tipo de auditorías. Cómo estoy en cuentas, cómo estoy bien. Tú cuando coges algo, tú coges un traspaso de negocio y tienes que saber cómo está el negocio. Pues es lo mismo, cuando llegas al concello nuevo, sí, permanentemente as contas, funcionarios do Estado. Desconfía vostede dos funcionarios da Xunta do Estado e do Concello de Pontevedra? Pois entonces, é o que me está dicindo. No, pero hai conflitos de bomberos, conflito con policía, conflito con asuntos sociais, algún Continúa problema hai aí. Luego, implementar el tema de los consejos parroquiales, hubo un tiempo que funcionaron muy bien en todas las parroquias. Eso habría que volver a recuperarlo. Y luego una oficina de participación ciudadana que fomente el impulso de la participación real del ciudadano. Y en tema de transparencia, no, nada más. Quenda de María Rey. Para que haya participación ciudadana, primero hay que aprobar y renovar el reglamento de participación ciudadana. Si no, poco podemos hacer. Se empezó a debatir en el año 2015 y en el año en el que estamos todavía ni se ha sacado uno nuevo, ni se ha aprobado, ni se ha discutido. Un ayuntamiento, aparte de esa participación ciudadana, lo que tiene que hacer es escuchar. Escuchar al rural, escuchar a los barrios, escuchar a todas las personas que tengan algo que decir y que necesiten algo, y es precisamente lo que el Concello de Pontevedra no hace. Y de todas formas, yo os explicaba antes, hay una página de transparencia, que es algo que se hace muy bien desde el Concello de Pontevedra, porque en esa página están las licitaciones, los contratos menores y las cuentas. Es verdad que hay facturas que se esconden, como la que se, pues no sé, 14.000 euros que se compran en árboles a Colotec. Esa está escondida en un reconocimiento de crédito y no sale a la luz, pero solo hay que estudiar un poquito la página del Concello para saber que en cuanto a transparencia el Concello de Pontevedra es efectivo. Un minuto pro bloque, outro pro PP, primeiro Lores. Ben, pois efectivamente aí teño que estar de acordo con Puentes no sentido de que hai un control estricto do Tribunal de Contas, da propia intervención municipal e da Tesorería Municipal, que é prácticamente imposible. O Partido Popular intentou algunha vez levar ao xulgado cousas, pero ao final sempre perdeu porque non había nada que buscar, non? Eu xa dixen moitas veces que xa nos podían poñer patas para arriba, que a mí non me quitan, non me cae nada, má, algunha moneda caerá. Menos, porque agora utilizo moito o teléfono móvil para pagar o pan, hasta non me. E respecto á participación, a ver, eu vou a poñer un exemplo. Na zona de Altamira de San Antoniño, os cidadáns están preocupados pola súa situación, falouse con eles, contratouse uns arquitectos, están diseñando o que queren facer no barrio, se vai a facer. Noutros barrios, por exemplo, como o barrio de Salgueiriños, fixemos unha proposta para facer ali unhas cousas, dixeron que non querían, non o fixemos. Os 2 anos dixeron que o querían e fixémolo. Nos gusta facer as cousas cando hai anuencia por parte dunha parte importante da xente, porque efectivamente unanimidade. Nunca vai haber, non? E traballamos nesta línea, e temos consellos parroquiales, consellos territoriales, e consultamos absolutamente a todo o mundo. Outra cousa é que non se vai facer o que pensa unha ou dúas personas. Eh? No, como xa vamos por Estribela, vamos absolutamente por todos os sitios. Completamos co Partido Popular. Si algo ha fallado en los últimos años en el Concello de Pontevedra ha sido la falta de diálogo. Cuando se cerró Reina Victoria, el alcalde no se reunió con los vecinos. Cuando se quisieron hacer obras en Monteporreiro y los vecinos de Monteporreiro le pidieron una reunión con el alcalde no se reunió con los vecinos y luego se manifestaron. Cuando en Campolongo recientemente le pidieron una reunión, no se reunieron con el alcalde. Yo quiero ser el alcalde del diálogo. Yo voy a escuchar a todo el mundo y, igual que hago como médico, que me piden cita y vienen a verme, voy a hacer todos los lunes de 4 a 8, voy a dar cita a los ciudadanos. Cualquier ciudadano que quiera hablar con su alcalde, y cuando quieran hablar con su alcalde es que tienen un problema grave, va a poder pedir, yendo por registro, su nombre, su DNI y el motivo de la consulta, y nosotros vamos a ir, yo voy a ir recibiéndolos a todos. ¿Por qué? Porque hay que escuchar. Luego se puede decir que sí, se puede decir que no, pero desde luego lo que ha fallado en los últimos años es el diálogo del alcalde, que se ha escondido y se ha salido ahora hace un par de meses para las elecciones municipales, pero que está escondido y que no se reúne con nadie, eso lo sabe todo el mundo. Bueno, pois chegamos xa á derradeira parte do programa, o derradeiro minuto, minuto final para cada un dos candidatos aquí presentes. Comezamos pola candidata de Espazo Común Pontevedra, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Espazo Común es un proyecto que se basa en la igualdad y en la gestión. Espacio Común es el proyecto que puede ayudar a mejorar Pontevedra, formado por profesionales, por personas que venimos de gestionar empresas, que venimos de gestionar recursos y que gestionamos también nuestras casas. Pontevedra necesita un equipo feminista de verdad que os ayude a mejorar vuestra vida, porque a nosotros nos gusta más regalar, que nos regalen, nos gusta más regalar a que nos regalen. Así que si quieres empezar a cambiar, vota Espazo Común. Grazas, señora Rey. Minuto final pro candidato de Pontevedra Alternativa, 60 segundos, aquela cámara. Bueno, después de 24 años de gobierno habrá muchas cosas que agradecerle, pero desde Pontevedra Alternativa necesitamos y solicitamos esa savia nueva. Pedimos el voto con orgullo para unos vecinos de Pontevedra, sin imposiciones de Santiago, sin imposiciones de Madrid, con la idea de atracción de empleo, con la idea de vivienda accesible y una forma más cercana y más humana para gobernar. Grazas, señor Fontán. Minuto final pro candidato de Ciudadanos. Ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Ben, queda palpable despois de todos os debates que temos feito que hai dúas opcións, dous camiños, unha da senda da política de sempre, daqueles que viven dela a conta nosa, e outra que é a de recuperar o Concello para os cidadáns. Nós estamos nunha oportunidade para precisamente recuperar ese Concello, un Concello de servizos para nós, porque o Concello noso, non é deles, temos que aunar esforzos. Agradecémoslle a aqueles todos que tuveron no pasado o apoio, o sea, que nos deron o apoio. Agradeceríamos a todos esos inconformistas, valientes, reformistas, aqueles que están fartos da situación, que podan ver en nós unha oportunidade e, sobre todo, dirixímonos a esa primeira forza de Pontevedra que permite gobernar o Concello, que é a abstención. 25.000 personas que non votades, se vindes todos con nós a unha, gobernaremos Pontevedra. E, sobre todo, entre todos, desbloquearemos Pontevedra. Grazas, señor Díaz. Minuto final pro candidato do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Desde o Partido Socialista estamos tremendamente orgullosos da cidade na que vivimos, non temos unha visión catastrofista, non temos unha visión destructiva, creemos que Pontevedra evolucionou e evolucionou moito e ben nestes 24 anos nos que o Partido Socialista efectivamente puxo tamén da súa parte para construir esta cidade da que a maioría nos sentimos tremendamente orgullosos, pero creemos que estamos tamén nun punto de inflexión. O mundo está cambiando, as oportunidades están chegando a todas as cidades e Pontevedra non pode quedar a marxe. O día 28 de maio temos que elexir si seguimos vendo como pasan as oportunidades pola autoestrada entre a Coruña, Santiago, Vigo e o Porto ou si decidimos ser parte activa dese novo mundo. E o que propón o Partido Socialista e para o cal che pedimos o teu voto é para que nos axudes a manter esa cidade da que estamos tremendamente orgullosos, pero tamén a evolucionala falando de emprego, falando de riqueza, falando de vivenda, falando de ensino, falando en definitiva dos retos que Pontevedra ten no ano 2023 que non son os do ano 1999. Grazas, señor Puentes. Minuto final pro candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Muchas gracias. Nací en Pontevedra, vivo en Pontevedra, trabajo en Pontevedra y quiero a Pontevedra. Y en este momento Pontevedra está ante una disyuntiva. Solo hay dos opciones. Una opción, la del continuismo, de alguien que lleva 24 años y está cansado, está agotado y gobierna como se gobernaba en el siglo pasado. Otra opción, de ilusión, de diálogo, de trabajo, de conocimiento y, por supuesto, de empleo y oportunidades para todos los pontevedreses. Cualquier opción que no sea coger la papeleta del Partido Popular el próximo 28 de mayo, cualquier opción es un apoyo al continuismo del señor Lores. Por lo tanto, yo creo que la democracia es coger lo bueno y dar el relevo, y yo creo que hay que decir que, señor Lores, gracias por lo que ha hecho, señor Lores, gracias por el modelo de ciudad del año 99, el Lores del 99 sí, el Lores de Reina Victoria no, y que toca cambio en Pontevedra. Grazas, señor Domínguez. Imos co minuto final do candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Ben, pois por fin estamos chegando ao final da campaña, conocemos as propostas de todas as forzas políticas, desgrazadamente, desde o meu punto de vista, cada vez parécense máis, e polo tanto eu entendo que hai dúas opcións. Unha opción que é a volta atrás a Pontevedra en branco e negro do século XX ou a alternativa do BNG, que quere seguir avanzando con un modelo propiamente feito en Pontevedra, xenuíno de Pontevedra. Non? Eu pídolle a todas as persoas que lle queiran a Pontevedra, que lle queremos a Pontevedra, que apoyen o BNG. Vólvollo a pedir reiteradamente porque hai peligro de volta atrás, polo tanto, voten polo Bloque Nacionalista Galego para seguir avanzando nesta Pontevedra do século XXI. Grazas, señor Lores, e grazas aos seis por participar esta noite neste debate do Concello de Pontevedra, o derradeiro debate aquí en Canal Rías Baixas, logo de 30 espazos como este que comezamos aí xa 7 semanas, dende logo unha cobertura tan ampla como a nosa non creo que atopen en todos os medios de comunicación, e o vindeiro domingo, día das eleccións, 28 de maio, xa estamos a traballar, como non podía ser de outro xeito, nese especial Contrastes, a noite decisiva, en directo a partir das 8 da tarde, co minuto a minuto de todo o que vaya pasando nesa xornada electoral, por suposto, un amplo seguimento de todo o escrutinio de todos os concellos das comarcas de Pontevedra, o Salnés, Caldas, o Barbanza, Muros e Noia, e tamén dentro dese programa especial as primeiras reaccións e tamén a análise de como queda o novo mapa político das Rías Baixas. Ademais, tamén durante a xornada do domingo, tamén información actualizada ao minuto en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos o domingo ás 8 do serán aquí en Canal Rías Baixas. Graciñas.